Bos días. Bos días, vamos dar comezo ao pleno ordinario do mes de... Imos dar comezo ao pleno ordinario do mes de novembro. Moi bos días a todos. Pedirvos disculpas se non se me oe moi ben, porque estou ca escafandra esta debido a que teño unha gripe desas que parecen os ollos do Guadiana, vai e ben. Levo 10 días choco, vou para arriba, vou para baixo, e hoxe a verdade é que me topo mal. Para non contaxiarvos, sobre todo aquí ao secretario, que xa vexo que está tamén protegido, non quero contaxiar a ninguén. Ben, non me topo mal, pero teño o corpo mal de gripe, porque eu, non sei, mirei o test, coronavirus non teño, pero, ou non me dá positivo, me refiero, pero sí que a verdade é que teño un proceso gripal complexo, é que non me sei. A ver se vos la pego a vos. A mellor se cadra era unha boa operación pegar ya a ti. Imos co punto 1 do orden do día. O punto 1 é a aprobación se procede das actas número 12 de 2022 da sesión ordinaria celebrada o 28 de outubro de 2022 e número 13 da sesión extraordinaria urxente celebrada o día 15 de novembro de 2022. Hai algunha intervención neste punto? Non hai intervencións, entonces, pois, votamos. Estamos votando. E votos emitidos 21, si 21, apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte, o punto 2, decretos de alcaldía. Ten a palabra o señor secretario. Bos días a todos. O señor alcalde dá conta da redacción de resoluciones que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria ordinaria, que foi no mes de outubro, hasta este martes. Forman parte do expediente, quedan enterados e teñen copia. Outras gracias, aquí non hai que votalo. Imos ao punto seguinte. O punto 3 é expediente de modificación de crédito extraordinario e suplemento de crédito número 15. Ten a palabra a tenente alcalde. Bos días. Este expediente, que está relacionado con un expediente despois a continuación na orden do día, trátase de dotar de crédito as... Perdón. Como, si queredes, sí, porque están relacionados. 3 e 4. Non, é o 3 e o 6. Perdón, a ver. É o 3 e o 6, sí. Sí, porque... A ver, 3 e 6 é o 5, non? O 5 tamén non, é o 3 e o 6. O 5 é outro expediente diferente. Neste 1 é a modificación de crédito e no 6 é o recoñecemento das... Vale, veña, de acordo, pois debatimos os dous e despois os seis, cando cheguemos a eles, xa o votamos sin debatir. Ben, debatimos os dous agora. Ten a palabra a tenente alcalde. Gracias, Paco, pola proposta, porque así avanzamos. Bueno, pois como decía, este expediente trátase de dotar de crédito as correspondentes aplicacións orzamentarias por un importe de 204.217,22 euros e é para pagar as facturas correspondentes aos gastos que se realizaron en distintas áreas das distintas concellarías nas que non se fixo o procedimento ou non había o crédito suficiente para afrontar esa relación de facturas, concretamente 134. Evidentemente, isto non é a forma máis ortodoxa de facelo, non porque vostedes o fixeran é unha razón para que nós o sigamos facendo, senón que, non gustándonos, sabendo que non é a forma a seguir levando, pois a veces hai cuestións do día a día que se non se fan así, pois é difícil sacalas adiante.
É certo que entre paralizar ou avanzar, a veces hai que decidir avanzar sendo conscientes xa de antemán que non é o mellor exemplo e nin a mellor praxis administrativa, pero tamén sobre eso tamén está que hai que facer eses gastos e hai que leválos a cabo e non é unha cuestión de carencia económica, que non é. Vostedes o saben, igual que a min, que disponibilidade económica si hai, o que pasa que esas partidas non estaban suficientemente dotadas. E ese é a razón. O expediente seguinte, o expediente número 6, trátase de levantar ese reparo e de aprobar o recoñecemento extrajudicial nese importe que mencionei e poder facelo efectivo aos correspondentes proveedores. Nesta primeira intervención, non teño nada máis que engadir. Moitas gracias, Paz. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra Paco Vilariño. Bo día. Bueno, eu creo que este punto é unha radiografía perfecta da nefasto goberno que temos e da nefasta xestión que este goberno fai. Eu lembrome cando, nos primeiros meses, incluso a xente que é moi xenerosa, no primeiro ou segundo ano dicía que era un goberno malo, pero que era un goberno formado por xente nova, entón que non tiñan nin idea e non tiñan por que tela, entón que había que darlle tempo, non? Incluso isto dito por parte do alcalde. Estamos rematando o mandato e este goberno, lúcese no peor dos sentidos e sobrepasa o máis mínimo exercicio de ética respecto do que ten que ser unha xestión mínimamente rigurosa. Claro, cando vostede, para presentar este punto, un gasto extraordinario reparado de máis de 204.000 euros, ni máis ni menos, 204.000 euros. E vostede defende o punto dicindo non é a forma máis ortodoxa de facelo, non é o mellor exemplo, nin a mellor praxis administrativa. Eu creo que xa di perfectamente a forma que vostedes teñen de xestionar os recursos públicos e a forma que vostedes teñen de administrar os cartos da veciñanza. Eu, desde logo, claro, eu non me imagino, nós no anterior goberno non lle consumo o que acaba de dicir. A nós non se nos ocurría facer o gasto que nos dera a gaña e despois ter o morro de vir ao pleno cunha política de feitos consumados. E que aquí vostedes gastan o que lles dá a real gaña sin ningún tipo de previsión, saltándose e facendo esturar polo aire calquer procedimento administrativo a máis mínimo rigor de transparencia para, desde logo, utilizar os recursos públicos en beneficio non, obviamente, da xestión, sino en beneficio deste goberno e do seu partido. Mire, aquí hai cousas escandalosas no que van a aprobar, escandalosas. E nós non vamos facer, xa yo digo, non vamos facer como facían vostedes, que me lembro incluso dun pleno onde nos fixeron votar por separado. Nós, como BNG, desde logo, se estes traballos están feitos e depois hai outras cuestións que evidentemente coincidimos, imos, e mire o que lle digo, votar a favor. Pero parécenos escandaloso, porque estamos rematando o mandato, que sigan pasándose, e perdón a expresión, polo forro, o máis mínimo procedimento transparente do que son os cartos de todos os veciños e veciñas, e que nin tan siquiera aquí haxa, como sempre, a asunción da máis mínima responsabilidade. E é gravísimo o que vostedes hoxe están plantexando aquí. Gracias, Paco. Turno para Alba Forno. Bueno, bo día a todos e todas. Antes de entrar en materia, e ainda que hoxe faremos unha parada para conmemorar o 25N, saco uns segundiños para lembrar que hoxe o 25N é un día para berrar contra a violencia de xénero. Hoxe falamos polas que xa non poden facelo e damos man ás que sofren calquer tipo de violencia ou viven con medo. E hoxe poñemos un lacio violeta, pero mañán que? Mañán tócanos seguir traballando niso, sobre todo dende as institucións, para que haxa máis educación, respeto e igualdade, que é o que se pretende. E isto é primordial, sobre todo, porque os datos dignos que un de cada 5 raparigas e raparigas
consideran que a violencia de xénero é un invento ideolóxico. Hoxe reivindicamos, pero o resto do ano toca seguir traballando. Entrando xa no punto, veñe cunha modificación de crédito para consignar crédito e pagar unhas facturas de fai meses, prácticamente medio ano de algunha delas. Veñen facturas relacionadas coa gala do deporte, que se non lembro mal foi en xuño, ou de Feiradeza, que por aquelas foi tamén. E pareceme sendo suave que é unha falta de xestión e de previsión absoluta, xa que, home, un imprevisto ou unha derrama, pois, bueno, é lógico e aceptable que non se presuposte con anterioridade. E dirán tamén que non podían ter previstas as máis de 50 facturas de reparacións de vehículos ou maquinaria, pero claro, aquí temos preto de 24.000 euros, por exemplo, de facturas en Feiradeza, ou tamén as da gala do deporte. E, home, isto eu creo que é previsible. E se fosen vos xestores, poderían facer as cousas de outro xeito e non traer aquí, a estas alturas, unha modificación de crédito e as facturas a recoñecemento extrajudicial. E, unha vez máis, isto non o digo eu, di nos informes nos que se advirte unha e outra vez do descontrol no gasto e que non se segue a lei de contratación de servizos. E así é como levan cifras récord de recoñecementos extrajudiciais de crédito e levantamento de reparos suspensivos. Lembramos tamén que o alcalde chegou a dicir que el non levantaba reparos e que se algún concelleiro os producía que os debía abonar de xeito persoal, por non falar dos espectáculos dignos de calquer guión de película, case de terror, xa non de drama, cando no anterior goberno se producía algún recoñecemento extrajudicial. E, por certo, isto non axuda en nada ás empresas que realizaron os traballos ou servizos que vemos como moitos destes proveedores son pequenos autónomos e levan 6 meses de atraso ou case 6 meses sen cobrar. Isto nunha situación de inflación como a actual na que nos encontramos pode supoñer para algúns un gravísimo problema. E remato nesta primeira intervención. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. Bueno, bos días a todos e a todas. A min gustaríame empezar a miña intervención dicindo que todos os expedientes que veñen hoxe a pleno, excepto as mocións, viñeron por urxencia ás comisións. Volvemos a vista atrás, recordamos o espectáculo que facíades vos cando isto sucedía. Entonces, bueno, faced a reflexión xa nese sentido, porque todos esos expedientes que hoxe temos aquí para debate viñeron por urxencia ás comisións. Entonces, agora entrando en materia, Paz, permíteme que te corrixa, porque vou te citar textualmente que dixeches non porque vostedes o fixeran xustifica que nós o sigamos facendo. Non foi así. Eu creo que hai que ser coherentes. Entonces, nos veunos a lei, entrounos en vigor, e sí que tuvemos reparos e viñamos aquí e sí que trouxemos facturas reparadas. Pero nunca trouxemos facturas fora de contrato. Non tiñamos cousas contratadas e seguían chegando facturas. Nunca. É dicir, unha cousa é que non teñas o contrato e que estés facendo, intentando solventar, tendo en conta que un concello destas dimensións é imposible ter todo contratado, porque o dixen cando nos tocaron responsabilidades de goberno e sigo dicindo estando na oposición, e outra cousa moi distinta é que teñamos un contrato feito e que veñan facturas por importe de 20 e pico mil euros, que no lote 1 son 17.000 euros, que estamos aí ao límite do contrato menor. Entonces, estamos falando de cousas moi diferentes. Vemos que fraccionades contratos menores de forma reiterada. Tedes un trato sucesivo de facturas reparadas, de contratos e servicios e suministros que se fan de xeito reiterado, que hai que facer unha licitación que non facedes. Aquí, aínda que xa sei que non é acaído, porque a técnica de contratación non procede que informe, porque ela xa fixo a súa labor, que foi licitar este contrato, por exemplo, que estou facendo de mantemento da maquinaria, sí que me chama a atención se lle informaron ou non de sacar un novo contrato, porque aquí temos un contrato paralelo.
Entonces, que pasa aquí? Hai unha falta de xestión total e absoluta. E esa falta de xestión ponse en evidencia por dúas cousas. Unha, os concejales que están sentados na bancada do goberno non fan RCs, porque se fixeran RCs sabían perfectamente que non teñen crédito nas partidas. E iso é culpa súa, da concejala de Facenda, porque ten que saber como están as partidas para ir advertindo aos seus compañeiros, porque ao mellor eles non teñen acceso a todo eso, pero usted como concejala de Facenda sí que o ten, e non lle advirte de que non teñen crédito, e eles non fan RCs tampouco, nin se molestan en facelos, porque senón non chegaban a este término. Entón, a falta... Dalle. A falta de xestión... Espera. Dalle. A falta de xestión tamén se pon en evidencia noutro término, que non hai un seguimento dos contratos. Porque aquí hai un responsable do contrato e hai un responsable político do contrato que é a que toma as decisións. E ese responsable político do contrato non está facendo seguimento. Por que non o está facendo? Porque se non sabía que xa non tiña crédito. Entonces, é o que está metendo nun embolado é as empresas que lle están facturando. Porque ao haber o contrato, aí temos un problema para esas empresas, porque aínda que haxa o enriquecemento injusto, esa empresa que está facturando tamén ten que levar un control, pero é que claro, se o político que casinou o contrato lle sigue pedindo as cousas, a ver como a empresa, unha pequena empresa, pode dicir que non lle fai o traballo. Entonces, é que hasta neso sodes malos para os propios proveedores, porque os estades metendo en problemas. Despois, dotamos económicamente Feiradeza. Moi ben, para que a dotamos económicamente traemos aquí unha modificación de créditos e despois, na túa improvisación, non che chegan os cartiños e gastamos máis do que hai na bolsa. Seguimos sin facer RCs. É dicir, é que isto... Despois queremos xustificar moitas cousas pola teoría do risco imprevisible. Perdónenme, donde hai teoría de risco imprevisible cando poñemos a funcionar máis cousas, non. Isto é unha alteración da lei de contratos, porque se eu teño unha previsión de que vou a poñer a funcionar brigadas en turno de mañá e de tarde, pois non podo facer un contrato con eses límites de cartos, xa teño que facer un contrato moito maior. Entonces non podemos querer enganar a ninguén, facemos un contrato pequeniño e despois miramos de evadir a normativa. Non, eso, señores, non é así. Esa teoría está acollida con pinzas, apareceu agora polo criterio de que esta lei non se adapta en moitas cousas á realidade dos concellos, entón estamos acollendo de forma reiterada e mal feito a esta teoría do risco imprevisible. Eu xa vou anunciar aquí o noso voto. O noso voto vai ser en contra, tanto da suplemento de crédito como do levantamento do reparo. E vai ser en contra feito de forma responsable, porque sabemos que estas facturas se lle van a pagar aos proveedores, porque tedes a maioría. Entón, dado que tedes a maioría e sí que vai a salir adiante este expediente, asumides a responsabilidade da vosa nula xestión. Entón, xa votades vos a favor. E votamos en contra porque estamos cansados de vir aquí e poñervos as cousas sobre a mesa dun xeito construtivo e non sodes capaces de esas críticas construtivas mellorar a vosa xestión. Entón, por eso imos votar en contra. Moitas gracias. Gracias, Teresa. Ten a palabra a Teniente Alcalde Paz. Que vostedes critiquen a xestión deste goberno é máis que entendible. Son oposición, entón teñen que criticarlo. Pero ustedes facían exactamente o mesmo. Que veñan estes expedientes por urxencia, saben perfectamente por que veñen por urxencia, e vostedes tamén xa fixeron presagios que este goberno non iba a ter os orzamentos presentados en tempo e forma. Pois, a ver que dicen agora. Ese é unha da razón fundamental porque estes expedientes veñan por urxencia. Efectivamente, a vostedes lle molestan que traigamos estas facturas. Eu xa o dixen na miña primeira intervención e asumindo a responsabilidade de por que veñen estas facturas en estas condicións, parece que tampouco a vostedes lle é suficiente e podo mirar de distinta maneira a cada un dos partidos políticos intervintes, porque difieren bastante na forma de exposición. Pero vostedes realmente o que nos critican non é o fondo, é a forma de como se fai. Pero vostedes que orzamento manexaban? Bastante diferente ao que nós estamos manexando. Vostedes o que preferirían, estarían moi a gusto, é que isto se paralizara.
Pero, mire, entre paralizar este Concello ou seguir avanzando e dando respostas ás demandas da nosa veciñanza, temos moi claro o que vamos a facer. E témolo tan claro porque, ademais, esta é a mesma forma e a práctica que se está a levar en ayuntamientos da mesma categoría e inferior ou incluso superior. E senón, vostedes miren, ayuntamentos do seu color, da súa ideoloxía, gobernados por persoas dos seus partidos. Polo tanto, as leccións, estou me dirixindo aos tres grupos da oposición. Pero sí que existen. E deixeme seguir intervindo porque eu a vostedes non nos molestei incluso con un tempo ampliado na súa intervención. Nós temos claro que isto non é o correcto, pero se é necesario o vamos a seguir facendo, que vostedes non apoien esta proposta. É unha decisión de vostedes, claro que sí. Estas facturas sairán, pagaránselle aos provedores e a pouco que rasquemos na súa xestión, a moi pouco que rasquemos, pois a xestión de vostedes sí que facía aguas por todas partes. O sea que vir vostedes de garantes e de exemplos de xestión a este goberno do Partido Popular pouco nos poden que demostrar. Gracias, Paz. Turno para Paco Vilariño. Sí, eu quero 6 minutos. Chegaránche tres ou? É broma. A ver, eu, de verdade, é que a intervención de Paz xa me está animando a cambiar a intención de voto, pero precisamente a responsabilidade respecto a que quen sufre a súa nefasta xestión pois non vai acontecer iso. Eu digo unha cuestión, non, Paz? O normal é que vostedes hoxe aquí viñeran coa cabeza agacha, admitiran o que está acontecendo neste pleno, ni máis ni menos que 204.000 euros que gastan porque lles dá a real gaña, e como lles dá a real gaña, díganlle a partir de agora a algún veciño que lles pida algo que non teñen partida para facelo, son o goberno máis incapaz da historia. E eu digolle unha cousa, o órdago que está votando, o que lle fala nunca fixo isto, nunca. Nunca. A mí non se me pasaba pola cabeza facer un gasto se non tiña orzamento. Nunca. E rétoa a que vostede, como di, que nos facíamos, que demostre o contrario. Porque é o ABC. Pero é o ABC da transparencia. A ABC é o ABC do sentido común. Supoño que ningunha familia que nos este escoitando pois dirá, eu gasto alegremente sin saber o que teño. E máximo con cartos públicos, evidentemente, que requiren de todos os mecanismos de transparencia que vostedes, insisto, carecen e se los pasan por onde dixen anteriormente. Mire, hoxe podían dicir, é a última vez que imos facer, pero es que nin eso, teñen a chulería de dicir, faremos as veces que faga falta polas necesidades da xente. Pero como poden ter tanta cara de ligar que isto vai en base ás necesidades da xente? Todo o contrario, isto é precisamente o xeito máis é antítese de como hai que defender o interés xeral da veciñanza a hora de xestionar os cartos públicos, porque vostedes están gastando sin ningún tipo de rigor, incumplindo a lei, indo e teñen que traer isto porque obviamente teñen o reparo, porque senón, vamos, alegría pa diante. E mire vostedes, é que menudo goberno de xestión son vostedes, é que son o peor goberno de verdade da historia, e dá igual que pase un ano, que pasen 2, que pasen 3, menos mal que está acabando o mandato, e agardo que pouco máis lle queda a vostedes para seguir facendo esta animalada, pero que, desde logo, en termos administrativos, en termos de transparencia, é unha auténtica animalada porque están dinamitando o máis mínimo procedimento de transparencia dos cartos públicos. E iso, hombre, eu xa non digo que pase unha vez puntualmente, pero con este tipo de alegría é escandaloso e que aínda por riba
Certo é o que comentou a compañera Teresa, cando se convocaron as comisións informativas previas ao pleno ordinario, os únicos puntos que había eran as mocións de cada grupo político. O resto, modificacións de crédito, recoñecementos e demais que hoxe imos a tratar, non estaba e chegou, como nos teñen acostumados, por certo, pois por urxencia. En todo caso, nós levamos absténdonos ao longo do mandato neste tipo de expedientes, agardando que modifiquen o procedimento, agardando que modifiquen a súa forma de actuar e que fagan as cousas como hai que facelas, como di a lei, e como se deben facer. Pero creemos que xa chegamos ao límite e tendo en conta que isto vai sair para diante igualmente, porque teñen a maioría absoluta, e o que nos preocupa realmente é que os proveedores cobren o que o Concello lle debe dende fai meses, prácticamente medio ano, e van a facer igual. Creemos que é o momento de comezar a votar en contra, porque isto non pode seguir pasando, inda que sabemos e xa escoitamos, ademais, que o fan e que o van a seguir facendo as veces que faga falta, creo que con bastante, morro, por decirlo así, e non lle mitan os veciños. Isto non é polo ben da veciñanza, isto é por unha falta de xestión, porque as cousas poden facerse igual e poden facerse ben, poden facerse seguindo os procedimentos legais e poden facerse sendo transparentes. E remato. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. Bueno, vou empezar dicindo que no informe da señora interventora xa vos advirte de que incumpliría desa regla da estabilidade e a regla de gasto. Con todo o que eso conlevaría que esas reglas están suspendidas, que se non, xa teríades máis que perdidos as competencias impropias do Concello, é dicir, este Concello perdería servicios, iríamos a un PEF, e todo o que conlevaría que esas reglas estuveran en vigor. Entón, a minha afirmación de que ímolo facer e ímolo seguir facendo, aí denótase a vosa falta de responsabilidade. Entón, o fondo, as cousas hai que facelas, estamos todos de acordo. A forma non é a correcta, para iso está a normativa e hai outro xeito de facela, porque en vez de traer esta modificación de crédito agora, o que tiñan que haber feito era traela previa a facer os servicios. É dicir, pero como vos tedes un goberno de falta de xestión e de improvisación, non podedes traer as modificacións de crédito previamente, que teñen unha exposición de 15 días e despois con 3 crédito, facer a RC e facer o procedimento, porque outra cousa serían que viñeran facturas que se lle fixo RC e que non se fixo todo o procedimento contractual. Aquí estamos falando de cousas moi distintas. Entonces, a min a súa defensa do ventilador, de querer poñer as cousas no punto de mira e de engañar aos nosos veciños non me gusta. Nós, cando debatimos un punto, debatimos ese punto, non introducimos outros para distorsionar o debate. Entonces, non queiramos enganar, poñamos as cartas sobre a mesa e contestemos o que se está debatindo. Non introduzcamos novos eidos de debate que eses serán debatidos en posteriores plenos. E a partir da hora, sí que lle digo a todos os larinenses que pidan o que queiran, porque a señora concejala de Facenda dixo que iban a atender as necesidades foran cales foran, da igual que haxa crédito que non haxa crédito, estamos incumprindo, non hai contrato, entonces van a atender todas as súas necesidades. E da mesma maneira que ca súa falta e ca súa improvisación traen isto, pois atendan todas as necesidades que no fondo sí que hai que cubrir e así xa non lle poden decir que non a nada. Entonces, nese sentido, entonces non se pode vir aquí e decir que se vai facer algo que se está facendo mal de xeito reiterado. Creo que é honesto decir, pois mira, non o fixemos ben, intentaremos mellorar, pero non decir ímolo seguir facendo, porque iso é unha política de non escoitar críticas construtivas que non nos leva a ningún lado. Grazas. Gracias, Teresa. A modo telegráfico. Digo que a modo telegráfico. Paco, fixeches unha afirmación que dixe que ti sepas que non habías levado ninguna factura que non tuvera reconocimiento. Ben, o meu non o sei exactamente, eu só sei cando chegamos aquí. Cando chegamos aquí, levamos a reconocimiento extrajudicial, creo que 400.000 euros, se mal non recordo. Algún habría teu. Bueno, mellor non, eu non o sei, pero había, porque é normal. Mirad, vamos a ver. Eu entendo que vostedes, como oposición, borraquedes as vestiduras, bueno, non sei como se din galego de regarse as vestiduras.
Pois non sei, será rachar a saia. Bueno, é dicir, eu entendo, é máis, o mellor se estuveramos na bancada da oposición, igual o facíamos nós tamén. Moito peor. A ver, non sou de xustos. Cada un só lle doen as súas, as dos máis non lle doen. Ben, eu que digo é que cando nós chegamos levamos a reconocimiento do Estado Judicial creo que 400.000 euros e non pasou nada, porque é normal, ainda que puderamos criticalo, é normal. Mira, nós non gastamos o que nos dá a real gana, Teresa, gastamos aquilo que é imprescindible e que nos queda máis remedio porque senón hai que parar cousas. Entón, cal é o problema? E ti sábelo perfectamente. Eu entendo a crítica que podes facer desde un punto de vista que lle deches un enfoque si queres máis técnico que fixeron Alba ou Paco, pero o que che podo dicir é que a lei para nós está feita daquela maneira é infumable para os concellos, porque non saben cal é a realidade do funcionamento dos concellos. Nós non temos todo o personal que quixéramos, e vos vivístelo. Por lo tanto, a ver, Paco, escoítame, por favor. Nós, primeiro, non gastamos o que nos dá real a gana. A lei é unha lei mala que hai que modificala e o goberno resiste a modificala. A lei Montoro, que era infumable de contratos, sigue en vigor porque o goberno actual tamén lle convéntela así, para ternos atornillados. E Teresa, é certo que non temos regla de gasto, tamén tuvemos a pandemia, Entón, o mal que me sabe polo ben que me fai. É dicir, por que non hai regla de gasto? Porque houve a pandemia. Non querrá decir que nos facilitou as cousas ter a pandemia. Por lo tanto, eu creo que, mira, nós temos pouco persoal, damos conta que este persoal estaba rexindo 14 millóns de euros. Estamos este ano rexindo 30 millóns de euros e vamos dar conta do recado, o doble, co mínimo persoal. Por lo tanto, é normal que haxa deficiencias administrativas porque non hai con que facelo. Non hai, asegurolle que traballan moitos día e noite, o que pasa é que non se dá sacado. E, por lo tanto, eu creo que rexeito que digades que somos un goberno de improvisación, non gastamos o que nos dá a gana, nin moito menos. Se gastáramos o que nos dá a gana, tiríamos feito todo o que queremos facer e non damos feito. E Teresa, hai algo que pódese demostrar, porque o que é medible, como sabes, non é opinable. Non hai ningún concello de Galicia que funcione razonablemente ben que non leve ao pleno reconocimientos extrajudiciales de crédito. Por algo será. Se fóramos a dicir somos a única rara avis que hai en Galicia, pero non, esta é unha práctica habitual de todos. Por certo, nalgún caso non o levan, sabedes por qué? Porque o interventor penouchos así, nin o repara. É claro, iso é culpa de que algún ten a suerte. Nós temos... Non é unha crítica, non é unha crítica interventora. Non é unha crítica. A interventora fai o seu traballo, pero hai concellos onde os interventores non reparan ningún barco transatlántico na porta do concello. Non. Eu non me queixo da sorte. Nós somos un concello exemplar, con nosos defeutos, pero exemplar. Creo que somos un concello de boa xestión. Outra cousa é que nos reparen cousas. Normal, como lle reparan a todo Dios. Todos os concellos que funcionan reparanlle cousas, todos. E algún non lle reparan nada, porque hai interventores que non reparan nada. Eu creo que non reparan nin a súa propia... Bueno, hai algúns que reparan hasta o dedo meñique e outros que non reparan nin o transatlántico. Pero, bueno, oye, cada un responde do seu. Non lle podo decir. Eu houbera arreglado, eu se estuvera no seu pelexo, houbera arreglado pactando naquel momento co PP. Non, por eso pactamos, por eso pactamos un feixe de obras, por eso pactamos un feixe de obras con Bosco, por eso pactamos un montón de cousas. Non pactamos todo o que se quería pactar, pero pactamos bastantes cousas, Pactouse o valor, creo que se pactou o valor, Rafa, se mal non recordo, de 1,5 millón de euros,
Aquí quen tiña expertos informáticos non éramos nós no goberno. Nós non tiñamos ningún experto informático. Non sei se vostedes o tiña ou non. Nós non. Eu creo que somos un gran goberno de xente que traballa moito e que saca moita xestión para diante. Nós só votamos en contra cando non houve máis remedio. Despois de advertirvos por activa e por pasiva. Despois de advertirvos por activa e por pasiva que non íbamos a pasar máis. Advertímosvolo e negociamos, e sentámonos con Bosco e negociamos, e sacamos para diante un paquete de 1,5 millón de euros. Non é pouco, non é pouco. Ben, votamos o punto 3 e pois cando cheguemos ao 6 só votamos directamente para non andar. Sí, pero o problema é que eu teño aquí o carajo do ordenador. Vale. Votamos entón, por favor. Votemos. Espera, perdón. Votamos. Votos emitidos 21, si 12, o Grupo Popular e o Bloque Nacionalista Galego, abstencións non hai, en contra o PSOE e Compromiso. Bueno, é boa cousa que converjamos en algo o Bloque e o PP. Ao mellor, eu digo que é boa cousa. Eu non digo nada. Eu só digo que eu moitas veces nalgúna proposta estou máis cerca do que di o Bloque que o di o PSOE a nivel goberno galego, bastante máis, bastante máis, créeme, non, eu non falo de la liña, eu falo de partidos. A mí gustame máis o que fai o Bloque que o que fai o PSOE, non me gusta o que fai ningún, Román, non me gusta o que fai ningún, pero... Bueno, imos co punto 4, modificación de crédito, suplemento de crédito número 16 do ano 22, ten a palabra a Tenente Alcalde Paz Pérez. Bueno, despois dun punto así tenso, terminar así cunhas risas, pois, bueno, ainda dá ánimo a continuar. E mire, Tere, a verdade que facendo uso hora no meu turno de intervención, estamos no salón de plenos, non estamos na aula de ningunha facultad. Entonces, bueno, eu admitolle as súas recomendacións, pero antes usted tamén as pudo haber feito, cando tuvo as responsabilidades na súa área de Facenda. Bueno, vou ora co expediente en concreto. Este expediente, pois, trátase de dotar de crédito as correspondentes aplicacións orzamentarias para atender ao pago da cuota de amortización e intereses do cuarto trimestre do ano 22 ca entidade o Banco Sabadell. No orzamento deste ano, do exercicio 22, consignouse un importe para atender os intereses desa operación concretamente, pero a elevada incremento do Euribor fai que teñamos que traer este expediente para atender a cuota correspondente dentro do exercicio deste ano, xa que a que estaba consignada inicialmente e ante o descoñecemento dos derroteiros que iba a levar este ano, pois non está suficientemente dotada para cubrir ese gasto. E nesta primeira intervención pois non teño nada máis que aportar. Gracias, Paz. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Estamos falando do... Bueno, eu de verdade, Paz, no momento que colliche esa Consellería de Facenda, non sei se te querían cargar para a próxima candidatura ou eres masoca. Digo porque xa no punto anterior vimos que tes que defender o indefendible, que tampouco me das pena, quero dicir que vaiche nun soldo como di outro. E nesto tamén, claro, intentas pasar este punto como se fora así con alegría, non? Este é un goberno que gasta así o que lle sai
do mismísimo, sin ningún tipo de rigor, e é un goberno que neste Penso punto... que dice, mira que crédito é. Perdón? Que penses o que dis é que mires que crédito é. Que O que pedimos suplemento de crédito. Mira que crédito é. Sí, claro. Como que miro o crédito que é? Claro, mira a que crédito temos que suplementar o crédito. Home, de momento de verdade que sei ler. Dentro ao ritmo que levo xa dubido que igual algún día non saiba. Pero Quero dicir que de ten en momento conta eso. chego aí. Pero, hombre, o tema de que se veña aquí con un tema de aumento de xuros e co que están vostedes facendo respecto á xestión económica que nos fixemos, home, eu creo que tamén na súa exposición é importante que se dixera, non? Eu creo que isto vai perfectamente ligado o caro que nos hai este goberno, non xa, obviamente, polos gastos ministeriales que vostedes teñen, senón, desde logo, polo seu xeito de xestión. E isto vai, por iso digo que sei de sobra tal, que vai ligado o caro que nos hai tamén as súas decisións políticas respecto do endeudamento, mentras outros que fixemos foi encher as arcas públicas para os veciños e veciñas de Lalín. Vostedes o que se están adicando é, desde logo, non só a baleiralas, senón, evidentemente, a endevedar e empobrecer máis a veciñanza de Lalín. Gracias, Paco. Turno para... Quen lle dou a palabra? A Román. Román ten a palabra. Bueno, pois tamén de forma moi breve, señora concelleira, a verdade que é verdade que a vostede lle tocan todos os marróns. Bueno, a subida dos intereses era previsible, pero seguramente non era previsible neste tema. Pero sí que é verdade que eu creo que o que hai que recordar aquí precisamente foi para que se pediron estes cartos que naquel momento xa lle dixemos que nos parecía unha cuestión absolutamente innecesaria e, sobre todo, hipotecar a veciñanza de Lalín a tantos anos. Bueno, xa facíamos uns cálculos, eu creo que os cálculos van a salir ainda bastante máis do que pensábamos. Pero, bueno, eu creo que iso os bancos hai que pagarlle, está clarísimo, e o Concello de Lalín non vai a ser un Concello deudor porque non ten necesidade alguna de ser un Concello deudor. Por tanto, non de todos os xeitos, este tema xa dicimos que lle vamos a votar tamén en contra porque teñen ustedes capacidade suficiente para xestionalo solos e como no seu principio xa dixemos o que tiñamos que dicir, temos que manter en consonancia esa postura. Gracias, Román. Turno para Teresa Varela. Teresa, ten a palabra. Bueno, primeiro dicir que eu non son nadie para darlle leccións a nadie, máis ben todo o contrario. A diferencia é que eu son moi consciente de todo o que me queda por aprender e sí que agradezco e sí que me gustaría que cando a min eu tuve responsabilidades de goberno que as críticas foran constructivas e que non fixerades o circo que faciades. Esa é a diferencia. Entonces, non acepto de que nadie veña a decir que eu veño a dar leccións porque nunca o fixe, ni non vou facer, ni non fago na miña vida non pública. Ao contrario, e sí que agradezco as críticas constructivas que son as que me fan medrar. Dito isto, e feito este encabezado, a ver, vamos a empezar polo principio. Este crédito, decía o señor alcalde, sí, é da nosa época. Eu digo as cousas clariñas, este crédito está asociado ao DUSI, nos deixámolo, naquel momento a realidade bancaria era unha, agora temos outra, naquel momento nada apuntaba que os tipos de interés iban a poñer así, entonces colleuse a un interés variable. A diferencia entre vostedes e nós, que nós advertimos de forma reiterada, porque moitos dos que estamos nesta bancada, pois tócanos lidiar cas entidades bancarias na nosa vida persoal en grandes cantidades, polo feito de que sabíamos e nos recomendaban de que colleramos todo a intereses fixos aquí de xeito construtivo tanto por parte de don Rafael Cuíña como pola miña parte, non para dar leccións, era unha recomendación que non sacarades créditos en interés variable porque a realidade que se nos transmitía era outra totalmente distinta. Isto fixestes caso omiso do que se vos recomendaba. Pero é que aquí hai unha cousa moito máis grave que ainda non saleu á luz. Estaba desadvertidos, pero é que aquí o que está desdotando é para facerlle fronte aos intereses do crédito que nos tiñamos en período de carencia, cando deixamos o goberno, que nos deixamos asinado ese interés variable.
O que habría que decir, Pace, que botei de menos, é que tedes os outros créditos en carencia, co cual, si estes 4.000 euros se incrementan, porque máis ou menos tedes que andar rodando os 600.000 euros de amortización do crédito DUSI, si isto se fai dos 6.908.000 ou dos 965.000 dos créditos que vos sacastes, é dicir, deses 8 millóns de euros que sacastes de crédito, que dotación orzamentaria teríamos que meter nesta partida? Porque agora non o estamos facendo porque, volvo a reiterar, que estamos en período de carencia. Pero, se chuverades que facerlle fronte, que eso vai quedando aí na bolsa, é dicir, non pensedes que os bancos se van a olvidar de cobrarnos estes intereses. Cando se acaba o período de carencia, eses intereses sí que vai haber que dotalos económicamente. Grazas para este primeiro turno, nada máis. Gracias, Teresa. Turno para a Tenente Alcalde. Pois que ben. Pero vamos a ver. A ver, Paz. O presidente sí que me dou turno de palabra, por eso eu xa me lanzaba a intervir. Dou eu o chisme desde aquí, entón vos non tedes que pisar o chisme, porque senón, se vos pisades o chisme, ponse en espera. Ben, si remo porque remo, se non remo porque non remo. Cando dou porque información, cando non a dou porque a tedes xa. Pero neste intentei ser o máis prudente porque era un expediente que vostedes considerei que deberían coñecer. Bueno, a demostración a fixo Tere Varela. Hai que, despois de escoitalos, é evidente que vostedes descoñecían, ou, bueno, mellor tamén utilizaron a mesma táctica sarcástica que eu empreguei, non querendo facer mención. Este expediente, pois, que ven a este pleno, pois é un expediente de vostedes, é un expediente, como xa anticipaba por parte da bancada de Compromiso por Lalín, pois é un expediente do DUSI, un expediente do que vostedes suscribiron, señor Santalla, pois esa operación de crédito. Polo tanto, o que pasara por puntillas non era por mencionalo, sino pois que vostedes deberían saber de que se trataba. A única diferencia cos operacións de crédito que vostedes tramitaron, que este concretamente por casi 1 millón de euros, 965.000 concretamente, que a diferencia dos nosos por un importe superior, é que neste momento pois este Concello non está atendendo ningunha cuota de intereses porque teñen ese período de carencia. E é moi probable, e con esa posibilidade tamén xa se levou a cabo os trámites no seu momento, e como se aquí xa se explicou, foron feitas esas operacións para anticiparse e poder levar e acometer xa esas obras ou inversións que estaban vinculados a esa operación. Pero tamén neste momento xa estamos a recibir subvencións que xa se están xustificando, como é a do IDAE, que era parte do grosso dese crédito que se tramitou, co cual xa se amortizará. E outra maneira tamén que entra dentro da previsión deste goberno de amortizar deuda, que xa llo dixemos tamén, é con parte os remanentes que este ayuntamiento vai a ter. Polo tanto, eso non vai a implicar que este ayuntamiento quede cunha débeda que non dá coberto, e quizá neste momento o PEF non lle implica que perdamos competencias nin servicios, solo que son medidas correctoras que neste momento, é certo, temos a gran sorte de poder estar nesa situación, e que tanto para este ano no que estamos como para o 23, porque as regras fiscais que estés suspendidas. Pero iso tamén é forma de aproveitar e de facer a xestión, aproveitar os tempos das cousas que cada momento ten e aproveitalas ao máximo posible. Falta douxe máis tempo? Non. Paco, ten a palabra. Sí, moi breve. Claro,
Vostede, dos créditos que vos tramitáchedes, nós o tramitamos este e podías dicir a verdade, porque coñeces de sobra, non por cuestións que quixéramos, porque ademais tiñamos económicamente cartos suficientes, senón por unha cuestión técnica que por parte dos servicios de intervención cando nos gobernábamos así se nos dixo, non? A realidade baseada en que nós tivemos que gobernar baixo, bueno, as regras fiscais e eso se debía. Pero, claro, non dixo unha cousa, non? Estás precisamente, unha vez máis neste goberno, deixando a posibilidade de si pasa carencia, si non, si se pagan intereses, si non. E eu aquí xa vos lo dixen. Vos pudechedes ter amortizado este decreto. E a decisión política foi que non quixéchedes. Por tanto, preferides ides facer iso que queimar literalmente, queimar os cartos públicos dos veciños e veciñas de Lalín, dándolle intereses a unha entidade bancaria. Hombre, todos sabemos que o Partido Popular ten unha especial sensibilidade con ese tema, pobriños, que, desde logo, tendo músculo económico como nós vos deixamos, ter amortizado este decreto e, desde logo, non estar pagando, e insisto, queimando cartos, nalgo que en ningún momento entendemos que é necesario facer. E non é neste debate, xa noutros debates, precisamente, desde o BNG temos reiterado esta proposta. Non entendemos como vostedes se van a un tema de endevedamento co que iso supón, agora agravado, obviamente, por tipos de intereses, pero, insisto, eu creo que tamén, Paz, querías vendernos o tema da prudencia e se foras prudente sabías de sobra porque este decreto se fixo, e ti eres perfectamente coñecedora do mesmo, non? Entón, home, a ver, de verdade que a día de hoxe este goberno hasta vos quedaba ben dicir, pois pechamos un crédito do anterior goberno. Pero é que nin eso, porque a vos, desde logo, estades nunha carreira, pero contra un muro até que vos matedes, que gastar, cacicada, sin ningún tipo de responsabilidade sobre os cartos públicos, e iso é a cuestión que a nós nos preocupa moitísimo. Non estades pensando máis alá de maio, nin desde logo en ningún momento, nos intereses que realmente... Gracias, Paco. Turno para Román Santalla. Non. Turno entón para Teresa Varela. Paz, eu pedinche datos do expediente, é dicir, eu sempre pido datos relacionados co asunto a debatir. Estábamos falando do crédito e pedíache que se estamos dotando ou suplementando neste caso unha partida para facer fronte aos intereses que dixeras que só se correspondían non dos outros. Entonces, eu cando das datos relacionados co expediente sempre o agradezco, nunca os demando. A min o que me molesta é que introduzcas outros temas de debate cando estamos nun punto concreto. Si, afortunadamente que tedes as regras fiscais suspendidas, pero é que non as sabedes aproveitar, que sea a tristeza do tema. Entonces, tedes uns remanentes inauditos e que podedes gastar, que nada vos lo impide, e non o facedes. Eso para min sí que é tristísimo. Pero dadeslle xurros aos bancos, é dicir, os cartos que podense dedicar a outras cousas, estadeslle dando aos bancos. Entonces, vos, que tuvestes, este é o terceiro exercicio económico que pechades, tedes remanentes, pode o señor alcalde, mediante un decreto, facer unha amortización, co cual xa non estaríamos facendo esta suplementación de crédito, porque xa estaba o crédito amortizado. Entonces, eso é facer xestión, non despilfarrar carto público, porque tuvestes a oportunidade. É tan sinxelo como que o señor alcalde fixera un decreto de amortización e non o fixestes. Entonces, para rematar de xeito breve, vamos facer unha simple regra de 3 que vale para todo. Entonces, nun crédito de 600.000 euros,
suplementamos 4.000. Entón, bueno, entre o que temos gastado e o que temos previsión, vamos a poñer eso, temos outros 8 millóns de euros en crédito. Se tuveramos que pagar os intereses cunha simple regra de 3, que non é o rigor de cálculo de intereses que se debe facer, pero para que sea moi visual e moi práctico, sería aproximadamente que teríamos que facer unha consignación de 55.000 euros dos cartos dos galinenses. Eso sí que a xestión queda nula e nefasta, pero sí que queda moi visualmente retratada. Nada máis, grazas. Moitas grazas. A verdade é que non se pon contento quen non quere. A ver, no tema da xestión, eu entendo que nos queiran dar leccións, pero eu creo que se quedan moi alá por abaixo. Eu creo que realmente, se a nós non nos poden dar leccións, é de que sabemos traballar. Outra cousa é que acertemos políticamente ou non, pero que sabemos traballar. E Teresa, perda cuidado que nós sí que sabemos aproveitar a suspensión da regra de gasto. Non teña ninguna dúbida. Que non sabían eran vostedes. Nós sí que sabemos aproveitarlo. Nós sí que sabemos. Nós tiñámola. E sufrímola. Este crédito, o que vamos facer é suplementar. O que vamos facer é, a ver, de xestión non tiñades moita idea. As cousas como son, Outra cousa que... De xestión non tiñades moita idea. Mira, o que vamos fazer con este punto é suplementar. Vamos suplementar. Perdón, por favor. Vamos suplementar os intereses dun crédito que vostedes pediron para o DUSI, vale? Con respecto aos nosos créditos, xa terán información suficiente deles en breve. Eu só lle podo decir que, de momento, do único crédito que se dispuxo ao longo destes 4 anos que levamos de xestión, 3 e pico, 3 e medio, é do que pedistes vos. Do que pedimos nós, de momento, dispuñemos prácticamente cero. Por lo tanto, é certo que hai que pedilos, pero mire, a deuda que vostedes creen que temos é unha deuda ficticia. Porque sabe unha cousa, temos unha tesorería tan forte nesta casa, entre 6 e 7 millóns de euros ao largo do ano, que non nos fai falta dispoñer dos créditos que temos pedidos. Por sorte. E iso é sinónimo de boa xestión. E non se preocupen que nós, agora, que para o novo orzamento hai que pedir un crédito, explicaremos por que hai que pedir o crédito e o que significa pedir o crédito. E nunca é gastalo. E mire, eu xa lle podo anticipar que cando teñamos os remanentes do ano que estamos, é dicir, aí por marzo, xa lle podo anticipar que o crédito que pediron vostedes, que po ano que ven hai que pagar 112.000 euros de amortización de préstamo e uns 11.000 de intereses, eu creo que os vamos a forrar, porque se a previsión non me falla, vamos a amortizar o crédito inteiro o que pedistes vos. E dos nosos, de momento, levamos disposto cero. Entón, sí, claro, antes da selección, non se preocupe, para poder decir que o crédito que pedistes vos que o pagamos inteiro. E tiñamos para pagar non sei cantos anos. É dicir, vai ser xusto ao revés do que vostedes afirman. Xusto ao revés. Pero xo demostraremos. É certo que temos uns créditos, pero é unha deuda ficticia, porque hai que telos técnicamente, pero non os utilizamos, porque non nos fai falta, porque somos un concello con unha tesorería moi, moi forte. Bueno, que ten que ver o touciño ca velocidade. Eso é gracias á xestión, Paco. Eso é gracias á xestión e é gracias a traer cartos de Madrid, do Estado, e é gracias a traer cartos da Diputación e a traer cartos da Xunta de Galicia, así de sencillo. Por eso estamos ben económicamente, porque xestionamos moi ben, sobre todo fora das nosas latitudes. Xestionamos moi ben. Outra cousa que vostedes nos queiran negar o pan e a sal. Vamos a votalo, porque de momento este suplemento que pedimos de crédito a Teresa non podíamos evitalo, que tiñamos que haber amortizado o crédito, e non pudemos. Pero non se preocupe que a nosa idea é amortizalo para dicir, o crédito que pediron vostedes a tantos anos está pagado, porque con eso aforramos po ano que ven 112.000 euros de principal e uns 11.000 de intereses. Pois non, porque non se podía técnicamente, que eu quixo amortizar a diseñar a interventora que me preparara para amortizar e dixo que non se podía. Entendes? Non xa tiña amortizado, xa viña aquí hoxe amortizado, pero o ano que pasou hai que pagalo.
que é o que estamos facendo, pagar o ano que pasou. Pero non se preocupe que o do ano que ven é probable que o amorticemos. E é probable que utilicemos moi pouco dos nosos créditos. E se non sale ben, e o IDAE nos pagan tempo e forma, porque o IDAE acabamos de xustificarlle 6,5 millóns de euros, e se o IDAE nos pagan tempo e forma, imos ter unha economía envidiable, non, o seguinte. Vamos a votalo. Votamos, por favor. E os remanentes que había daquelas? 4 millóns e pico. 4 e pico. Faltades un por votar. Votos emitidos 21, si 11, non 5 e abstencións 5. Non abstencións de compromiso e voto en contra do PSOE do Paco. E de Paco, que non se deberon enterar que o crédito era o que pidiste o corrente tripartito. Polo menos compromiso estúvose. É máis listo. Bueno, sabe de que vai, va. Non é que digo máis listo, sabe de que vai. Román, eso se queres explícocho, pero ten que ser en privado, porque senón teño medo de que pensan que digan que quero abusar de ti, e non quero abusar de ti. A ver, Román, pues é algo tan sencillo como, explícocho en dúas palabras, que te podía explicar a entrevistora. Hai unha deuda que é real e outra que é ficticia. Entón, que ocorre? Que ti, aínda que teñas cartos no peto para dotalos económicamente, como hai que equilibrar ingresos e gastos, se non tes ingresos, tes que pedir un crédito para equilibralo. Pero eso non quer decir que non teñas ali, é dicir, ti se tes ali, pero non, eso vas ao que lle convén ao Concello, como a 15 anos. Bueno, Román, que te explica a interventora. Mira, explícacho mellor que a min, porque ela crea... Mira, a min non me crees, pero a interventora tens que creer la que é técnica. Que te explique. Que te explique. Román, que te explique. Mira, é máis, para que te explique alguén que poidas quererlle máis. Que te explique Teresa Varela. Pois explícacho. Ti agora podes ter aquí, imagínate, Román, nós aquí podemos ter agora 10 millóns de euros de remanentes e temos que pedir igual un crédito de 1,5 millón para poder aprobar o presupuesto. Que che parece? E dis ti, Concho, pero si ter 10 millóns de remanentes, pero é que non nos pode utilizar. Pero ti podes pedir un crédito, podes pedir un crédito a corto plazo. Ti non podes ir fazer unha hipoteca a 15 anos. Non se pode pedir créditos a corto plazo para a financiación de inversiones. Hai que pedir os a 15 anos entonces. Hai que pedir créditos a largo plazo. Los créditos a largo plazo van a depender en función de lo que se pida. Román, eso é moi complicado, pero eu que te explica a interventora. Eu só lo sei. Pero se nós queremos amortizalos todos, Román, Concho, pedimos a 15 anos, pero vamos a amortizar en 2. Venga, oye, que conste Román que é difícil de entender para a xente normal do pueblo cando lle dis, no, é que teño remanentes pero non os podo utilizar. Explícalo, ya non o entenden. Pero non os podes utilizar para aprobar o presupuesto, por exemplo. Antes non se podían utilizar, agora podes utilizar. Sí, pero non é así, Román. Vamos co punto siguiente, que é o punto 5, recoñecemento extrajudicial de crédito, número 20, corrección do acordo plenario adoptado en sesión plenaria celebrada o día 28 de outubro de 2022. Ten a palabra a Tenente Alcalde. Este expediente de corrección traémolo polo seguinte motivo. No pleno do 28 de outubro aprobamos unha relación de facturas nas cales aparecía unha factura por importe de 105.253,91 que era de enerxía eléctrica en varias instalacións municipais da empresa Naturgy Iberia.
Posteriormente, e curiosamente, ao día seguinte, o 29 de octubre, entrou polo FACE do Concello unha factura que emitía a mesma empresa, pero rectificando o importe, en la que se informaban tamén que había un cambio no criterio de cálculo, entonces que aplicaban un mecanismo de compensación, o que supoñía que esa factura por ese importe de 105.253,91 o que correspondía e o que tiña que ser facturado eran 104.827,19. Polo tanto, este expediente do que se trata é de corrixir ese acordo adoptado no Pleno e para despois darlle traslado á empresa e para proceder xa á corrección definitiva. Ben, Paco nos dá e imos co SOE. Aquí o que explicou Paz é que Naturilla emite unha factura e pois emite outra corrigindo a anterior. E nós aprobamos a primeira e agora mete... Bueno, o da facturación das empresas eléctricas é un show. Con todos, co particulares e máis que a administración. Pero é o que nos toca. Compromiso SOE non fala, vos tampouco. Entón votámoslo directamente. Votación. Perdón. Votamos. Paco non ven. Falta por votar Carmen. E Carmen tampouco está. Carmen. Perdón. Ben. Pablo, mira se está aí Paco. Di que xa imos votar que non houve debate. Se está por aí, se non... Sorprendeu, estamos votando a factura de Fenosa. ...21 votos emitidos, abstencións de compromiso, eran abstencións de compromiso e a favor o resto. Imos co punto 6 e xa votamos directamente. Agora o punto 6 votámoslo xa directamente. Votamos o punto 6, por favor. Román, falta o teu. Agora sí. Votos emitidos 21, sí 12, o Partido Popular e o Bloque, abstencións non hai, non, compromiso e o SOE. Queda aprobado por maioría. Perdón, temos que volver a votar. Votamos o punto 6 porque tiña pisado o 5 e non o 6. Votamos o punto 6. Repetida a votación, por favor. O punto 6. Votamos o punto 6 outra vez. Votos a favor Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego, non, compromiso e SOE. Queda aprobado dos 21 votos, 12 sís, non 9 e abstencións 0. Queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte, moción do Grupo de Goberno en relación á inasumible peaxe da P53 no treito Lalín e de Lalín Alto de Santo Domingo, Santiago. Ten a palabra ten a palabra para a súa defensa Abelino Souto. Quedamos en que 5 e 3, vale? 5 minutos, Abelino. Moi bons días a todos. Hoxe teremos aquí, pois, como saben, a moción respecto á AP53 para reclamar esa
esa rebaixa. Sin dúbida, pois que xa é un tema que se falou en reiteradas ocasións, tanto aquí como neste salón de plenos, como no Parlamento galego ou como recentemente pois no Congreso dos Diputados. Sin dúbida, hoxe pois volvemos traer esta moción e poñer unha vez máis o debate encima da mesa, unha vez que en días pasados pois coñecemos ese incremento dun 8,38% da peaxe de La Lín a Santiago. Sin dúbida que se antes era prohibitiva circular por esa peaxe, pois vemos como se incrementa, como vemos como o coste deste treito vai superar os 13 euros entre a ida e a volta cada vez que os veciños e veciñas de La Lín ou de calquer zona da zona de por aquí pois vayan a Santiago. Nós teremos esta moción da forma máis constructiva posible. Nós queremos facer unha política pragmática e non unha política idílica que sería suprimir o peaxe, e queremos ser serios e rigurosos co que solicitamos e que ademais se demostrou que é asumible. Nós solicitamos o mismo que teñen na AP9. Consideramos que nós temos que ter os mesmos dereitos que teñen a xente que circulan pola AP9. E, ademais, así o refrendan pois todos os alcaldes da zona e da comarca, independentemente pois do partido político o que representen. Hai un ano, máis ou menos, víamos como os alcaldes da zona tiñan unha reunión ca conselleira de Infraestructuras e onde falaban dun estudio onde esas bonificacións que teñen na AP9 pois supoñeríanlle un coste de 3,2 millóns ao Goberno do Estado, que, sin dúbida, pois é unha cantidade bastante asumible e que non tería ningún problema e que tería moita repercusión para os veciños. Porque vamos poñer un exemplo fácil e claro. Unha persoa que vai e veña todos os días a Santiago aforraría, en torno, son uns 25 viaxes, aforraría uns 2.100 euros anuales de peaxe, o cal creo que é unha cantidade importante. Pero, unha vez máis, vemos como o Goberno do Estado pois se olvidou desta demanda da AP53, nin bonificacións, nin transferirlle á Xunta de Galicia como tamén solicitaba. O cal, pois, trasladamos esta moción, esperemos que contemos con todo o apoio, aínda que estes días, pois, vemos como xa votaba o Goberno do PSOE en contra desta bonificación que era proposta no Parlamento pois polo Bloque Nacionalista Galego e tamén polo Partido Popular. Tamén dicir que a verdade é que lle estamos sacando ben pouco rendemento, señor Vilariño, que vostede dicía, a ese diputado do Bloque Nacionalista Galego que hai que recordar que apoiou a Pedro Sánchez. E para esta primeira intervención, nada máis, espero contar co apoio. Gracias, Abelino. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Paco Vilariño. Pois, vamos con marcha. Nada, a mí, outro día, cando estaba aquí neste rego presentando a emenda que respecto a bonificación para que o goberno actual dotara dunha bonificación e dun desconto importante da P53, comentáballe a él que o Partido Popular, este goberno, sempre me dicía del que non fai as cousas, non? Eu sou unha pregunta, cantos diputados galegos ten o Partido Popular? 9, ves? Entón, home, eu agradezco que saibades que un noso fai por 9 vosos. En todo caso, hai unha cuestión clara, non, que eu aquí, máis alá de localismos, que este non é un debate en termos de partidos a nivel local, vale? Eu creo que se algo aquí se demostra, por exemplo, vimos como tanto PSOE como Podemos votaron en contra da emenda do BNG para rebaixar este auténtico atraco, pero non é menos certo que o mesmo atraco que o ano pasado, o ano anterior, e desde que se puxo en funcionamento. E quen puxo esta autoestrada nestas condicións, ten un nome e apelidos que o Partido Popular. Se unha empresa está no momento máis difícil da economía das nosas familias, facendo que lle dá real gaña, é porque o Partido Popular sacou un prego, pero nunha autoestrada, insisto, nunha autoestrada que non estamos falando, porque parece que o noso referente é a P9,
Por certo, un logro do BNG, dese diputado que vostede di. Sí. Pero temos unha autoestrada que non é comparable. Por qué? Porque temos unha autoestrada que é a única do Estado que non conta nin con descontos para os usuarios habituais. Que é unha autoestrada que, cando se fixo, sendo de carácter estatal, vai a Xunta de Galiza e pon 60 millóns de euros. Algo inaudito. É unha autoestrada que o carril da dereita... Co carril da dereita, que eu quero facer unha engádega nesta moción, se queredes que vos votemos a favor, o carril da dereita, e como aquí en Galiza, pois chove pouco, vale, é un carril totalmente inutilizado, porque supoño que a capa de rodadura era unha capa que iba para Extremadura, e de feito o que sobrou botaron aquí, porque non drena e é un auténtico perigo, e cando vas por ali vemos como todos os vehículos van desde logo polo carril da esquerda, que obviamente non pode ser así, pero é a situación real que todos coñecemos, e iso é unha situación, desde logo, que, e depois, aínda por encima, é a única autoestrada que pagas kilómetros sin percorrelos. Pero isto que non fixo. Eu pido-lle, por favor, neste punto, se me podía deixar un pouco máis de tempo. Canto queres? 2 minutos? 3. Pero 3 o sea, Abelino tiña 5 e ti 6. O sea, Abelino que é o ponente ten 5 e ti 6. No, pero estou en contra de que Abelino pida outros 5. Eu non, É que Abelino... Pero se quere 5 eu non teño ningún problema. Home, pero... A ver, Paco. Bueno, pois deme 2, Ala, deme 2. Entón, a cuestión é que temos unhas características nesta autoestrada que ningunha ten. E é unha autoestrada que cando empezou valía 3 con algo e agora non é que duplicar, é que máis que duplicou. E unha suba dun 9% agora. Pero de verdade que estamos de coña. Que votachedes vos sistemáticamente en Madrid cando gobernabades? En contra, exactamente igual que o PSOE e exactamente igual que Podemos. Exactamente igual. E se esta empresa, claro, porque vi estes días que ainda por riba a culpa vai ser da empresa, que nós non seremos, defensores da empresa, pero se a empresa fai auténtica usura dunha infraestructura fundamental é porque no prego de concesión se lle permite facelo. E a solución para o BNG é única e exclusivamente política. Única e exclusivamente política, como se demostrou na P9. Outra cousa que, efectivamente, que non se queira. Pero non quiso este goberno e tampouco quixechedes vos cando estabades gobernando en Madrid. E vos aquí sodes as dúas caras da mesma moeda, sempre o digo. Cando estades na oposición votades a favor e cando estades no goberno en contra. Cando chegan unhas eleccións municipais vos enchedes sin ningún tipo de pudor, de jeta, para decir que rebaixar a autoestrada e despois non o facedes. Por iso digo que isto non é un debate local. Vale? Eu non vos achaco nin a vos, nin a ninguén daqui o problema. Agora, que unha cuestión de que os partidos a nivel estatal non toman a decisión de abordar este problema e, sobre todo, nun ano que vas e subes casi un 9%. Pero de verdade que isto ten algún tipo de tragaderas. Eu, de verdade, é unha autoestrada para unha minoría, pero onde a grande maioría social non se vai permitir, xa non podía imaginarnos agora o luxo de ir por ela. Gracias, Paco. Vamos con turno para o Partido Socialista. Quen a defende? Román Santalla ten a palabra. Por moitas gracias. Nos está claro que é un tema que nos preocupa o da autoestrada, é un tema que queremos, lóxicamente, buscarlle unha solución e pensamos que a solución, efectivamente, pode vir a través do Goberno. Está claro que por aí teñen que vir as cousas, pero eu penso tamén que se aquí non facemos e non nos retrotraemos algo á historia e se non facemos tamén algo de crítica, incluso eu penso que no vosso caso teríades que facer autocrítica e pedir perdón por moitas cousas, porque, mira, hai farsas célebres de debates aquí neste pleno donde, por exemplo, o Crespo dicía é moi cara, pero, bueno, pois temos autopista, ou donde decía tamén bueno, pois mira, mellor é que cada un pague o seu porque o de Ourense a Dozón temos que pagarla entre todos. Mira, a gran diferencia entre
o Partido Popular e a política dos socialistas está clara e vese nesta autoestrada. Cando a fixestes, cara, imposible para os veciños, para a veciñanza de Lalín, un auténtico abuso, porque estamos pagando hasta Dozón, cando nós podíamos, como mínimo, pagar hasta Lalín. Abelino, eu sei que ti daquelas eras moi xoveciño, pero nós xa estábamos pelexando con estas cousas. Quero dicirche que a gran diferencia está en que cando nós nos tocou gobernar, fixémola gratis, porque así facemos as cousas. E isto tamén, lóxicamente, temos ganas de arreglalo, porque estamos no goberno e é a nosa obligación. Pero por que vamos a olvidar que o señor Crespo, que era portavoz, ademais, da Comisión de Fomento no ano 2017, e dixo todas as hemerotecas, Non é certo, eu non era eso. Bueno, oye, están as hemerotecas en Lalín, eu se queres enseño xa... Eu non era portavoz, Román. Bueno, era el miembro do Comisión de Fomento. Non é que é imposible podela arranxar a tal. Están todas as hemerotecas e, sobre todo, nas de Lalín. Joder, pois podemos votar máis dela agora cando nos toque eso. Entonces, eu quero dicir que con isto temos que facer algo autocrítica e ver efectivamente como lle buscamos unha solución. Pero non é só permanentemente cando goberno os socialistas, a zumbarlle os socialistas, e cando gobernades vos, que levades gobernando toda a vida en Lalín e toda a vida en Galicia, que fixo o Partido Popular en Galicia por algunha autoestrada de titularidade galega? Baixoulle algún céntimo a algunha delas? Non, baixouse ya a AP9 porque é titularidade española. E baixarase ya esta. Non busquei para menos duda que en algún momento se lle vai a baixar. Pero claro, se non somos capaces nin siquiera de facer autocrítica de onde veñen estas falcatruadas, que regalarme 60 millóns de euros a concesionaria, ampliouse o prazo hasta 2075, hombre, por favor, cariño, hai que tamén poñerse en situación. Gracias, Román. Gracias, Román. Turno para compromiso, quen ten a palabra? Rafael Cuíña ten a palabra. Bos días a todos e a todas. A verdad que aburrimento de debate, non? Digo o da P53. Señor Crespo, se o ten a ben, eu conmínolles ao Grupo Popular a retirar esta moción e chegar a un acordo entre os diferentes grupos da corporación, que seguro que nos podemos poñer de acordo para unha declaración institucional con este tema que nos afecta absolutamente a todos. Eu estou disposto, na miña modestia, a acompañarlle a vostede ao Ministerio de Fomento para que se vexa a unidade da corporación ou a falar con a CEGA, o que faga falta. A min o que me dá a sensación é que intentamos tantos políticos cando chegan eleccións e cando trona Santa Bárbara. Quero dicir que cada vez que se vai comunicando que vai subir a autoestrada facemos mocións absolutamente absurdas. Digo porque non teño ningún tipo de resultado. Eu comínolles a retirar esta moción, a sentarnos, a facer unha declaración institucional como o pobo de Lalín. Eu creo que incluso é un tema para que nos mobilicemos o conxunto do pobo de Lalín, a ED, diferentes sectores, en unha manifestación de protesta. Esta sí que creo que é necesaria, pero eu querolles lembrar, eu xa lle anuncio que o Compromiso non pensa nin votar en esta moción dendo o máximo respeto á exposición que fixo o concelleiro do Partido Popular, pero eu querolles lembrar para que vexan que non sei hasta que punto hai interés en isto. Confían en que futuros gobiernos supriman el peaje de la P53. Isto dio o señor Crespo no ano 2007. Feijóo promete unha rebaja del 25% del peaje de la autopista Santiago-Lalín no 2009, sendo presidente xa da Xunta. El alcalde de Lalín reclamará por vía judicial la rebaja del peaje de la P53. Xuño do 2009. Román Rodríguez no ano 2012, xa sendo conselleiro, di que por que se lle pide agora ao goberno de Rajoy e non se pediu anteriormente ao goberno de Zapatero. O señor Crespo, ano pasado, chega a dicir que a CEGA quera declarar non grata en Lalín e despois pídelle unha entrevista para que o reciban. É un sistema un tanto curioso para intentar que te reciban, decir que che van a declarar non grato. Ao mellor podemos lle dar ao presidente da CEGA a capa do cocido e ao mellor está máis pola labor despois de sentarse ou recibilo cando menos, non? E só falan de Santa Bárbara cando trona. E entón, eu creo que este tipo de cuestión que afecta a todos, afecta a competitividade das empresas, afecta as persoas porque estamos na área sanitaria de Compostela, deberíamos ir todos da man e non facer política de parte antes dunhas eleccións e cada vez que suben lóxicamente esta autoestrada, porque estáse demostrando que goberne quen goberne en Madrid, o señor Rajoy,
o señor Zapatero no seu momento, agora o señor Sánchez, non se toman medidas a este respecto, non? E que o presidente da Xunta en 2009 garantizaba, e o conselleiro Román Rodríguez, que iba a haber unha rebaixa cando menos do 25% en usuarios habituais e máis do 25% en grandes usuarios. Entón, de que estamos exactamente falando aquí? Queres máis tempo, Rafa? Queres máis tempo? Abelino, ben, antes de que interveña Abelino, con respecto á proposta que me fai, a ver, nos vamos a manter a moción que temos ahora no pleno, esta moción, pero collo o guante que me di vostede de facer unha cousa distinta dunha moción, porque as mocións creo que xa hai 200 mocións alá metidas. Non, digo que, a ver, a proposta que me fai o señor Cuña, que eu quero manter a moción igual no pleno, pero que eu collo o guante de facer un entente cordial, se é posible entre todos, falámoslo nunha primeira xunta de portavoces que teñamos, a ver se damos feito algo, porque crédeme que non é fácil, E dá igual, podedeslle dicir, podedes fazer demagoxia co tema o que queirades, non é fácil de arreglar, non é nada fácil, goberne quen goberne, non é nada fácil. Agora toco yo o PSOE, e damoslle caño ao PSOE, pero goberne quen goberne non é nada fácil de arreglar, porque as cousas son como son. Cando se fai unha concesión, neste caso a 70 anos, que é unha barbaridade, é que, ao final, pois pasou o que pasou, pero claro, o problema está en que non é un tema que se poida arreglar doxe para mañá. Ahora, o que pedimos nós de que, polo menos, como a AP9, eu creo que iso é factible. A Xunta de Galicia considerou que con 3.200.000 euros que nos poñen a mesma que subvencións que a AP9. E con eso imos tirando. É casi reducir a mitad. Non é suficiente, pero é importante. A ver, non é posible porque a Xunta de Galicia non pode facer o salvo que lle transfiran a ela, que é o que pideu o Parlamento Galego. O Parlamento Galego pideu por unanimidade que lle transfirían a Xunta. Se lle transfiran a Xunta despois é que ten que poñer como nas súas, porque esta é a única que non ten bonificación. As da Xunta teñeno, as do Estado teñeno menos esta. Ben, Abelino, ten a palabra. Perdona. Dalle. Ben, bueno, señor Vilariño, casi parecía que non estamos de acordo. Eu creo que estamos pensando o mismo por como falou na súa intervención. Tamén aclararlle unha cousa. Vostede ten un diputado, nós temos 9, pero os nosos non puñeron a Pedro Sánchez de presidente do goberno, nin puñeron a esa persoa que di que é o goberno da xente e non sube un 9% o peaxe da autopista, co cal hai unha diferencia entre o seu único diputado e os nosos 9 diputados que non puñeron este presidente do goberno. Entón, creo que é unha diferencia bastante sustancial. Por certo, tampouco falan de independencia nin da República de Galicia, como escoitábamos onte ao seu diputado. Pero ese non é o debate doxe. Se quere, despois mando yo o vídeo, se non o veu. Queredes fazer unha república en Galicia, Paco? Paco, non me jodas que queredes fazer unha república en Galicia. Sí, despois... Eu se queredes... Pero, señor... A ver, señor Vilariño, que ao final está semeindo tempo de fora do debate. Como decía, os nosos diputados... Abelino, se queres produxe un pouco máis que... Vale. Como decía ben, os nosos diputados non apoiaron ao presidente que nos sube ahora o 9% á autoestrada. E tamén dicirlle, señor Cuíña, para ir por partes, que vostede di que nos acordamos de Santa Bárbara cando trone. Eu creo que non nos estamos acordando neste debate agora porque tiñamos unha suba dun 9%. Durante estes 3 anos de mandato verá diferentes reunións, diferentes reivindicacións e, ademais, non só do Partido Popular, porque que eu sepa que o temos aquí ao lado, o alcalde de Silleda non é do Partido Popular, co cal é unha cuestión na que fomos todos da man e que todos estamos reivindicando que se nos reduzca como mínimo o que teñen na AP9, que, como di a Xunta de Galicia, costaría 3,2 millóns de euros, porque temos os mismos dereitos que teñen os veciños e veciñas que circulan pola AP9. E iso é o que estamos exixindo. E, ademais, digolle, contestando ao señor Román, o Partido Popular, se non o quere facer o goberno do Estado, que, ademais, vostede sempre presume de ter vos contactos, que lle pase a competencia á Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia non está botando balóns fora, neste caso, senón que está pedindo que lle transfieran esa peaxe
á Xunta de Galicia e logo a Xunta de Galicia xa se encargará de arranxar ou polo menos de mellorarnos as condicións na peaxe. Pero, bueno, eu confío plenamente en que, por sorte, pronto teremos a Feijóo na Moncloa e é bastante coñecedor do problema que temos aquí en Lalín e de Lalín estou seguro que nos atenderá as demandas que reivindicamos. Gracias, Abelino. Queres máis tempo? Non? Paco. No, ti agora non ter máis que 3 minutos. Ti agora tes 3 minutos. Xustiños, ademais. Vale. Ben, no, perdón, Paco. No, o que temos pactado acabouse. Madre de Dios, que putada, macho. Bueno, unha cuestión de orden só, entón, digo, no apartado resolutivo de votacións. Querías facer unha engádega? Nos, para votar a favor, queremos facer a engádega do que o arranxo xa tamén, do que sempre fixemos a petición de que a empresa faga o arranxo do carril. E despois, non son unha cousa, nos pedimos estes días por escrito, por rexistro, unha xunta de voceiros para tratar este tema. Digo, porque alucino, cando di usted recolle un guante, e que ese guante xa lle tendimos nós para reunirnos e está por rexistro e nin tan siquera non se dignou a contestar. E ora un segundo só. Si, pusemos a Pedro Sánchez, pero a alternativa a Pedro Sánchez xa vola cargachedes vos entre vos mesmos, non me poñas tan a huevo, claro. Non. Ben. Ademais, antes, eu falei os que todos máis, e penso que había réplica, eu pedi máis tempo. Eu, se queredes, é o pacto que temos das mocións para abrevialas. Eu, se queredes, damos un segundo turno. Paco, queredes que demos un segundo turno, non hai problema. Eu, se queren, damos un turno de 2 minutos. Veña, damos un turno de 2 minutos. Veña, Paco, te da a palabra, 2 minutos. Venga, Paco, veña. No, pero damos un turno. A ver, perdóname, damos un turno para todos, tranquilo. Román, damos un turno. A ver, estou dicindo que damos un turno para todos. Por favor, damos un turno para todos. Paco Vilariño, tes 2 minutos. A ver, insisto, nós pedimos por escrito, por rexistro do Concello, unha xunta de voceiros para sacar un acordo unánime. Nin vos dignáchedes en contestar a esta petición. Entón, hombre... Eu non a vin. Se non a veo, fala cos seus para que, vamos, está por rexistro. Cando metiches a moción? Pois xa fai días, busco a despois. Pero se Paz non sabe nada, eu tampouco. Como non? Bueno, eu nunca dixen que non a ninguna xunta de portavoz. Vou despois ao despacho e vos traigo a copia, que entón funcionades moito peor do que eu pensaba. A partir de agora vou ao rexistro e depois vou a xunto vos a darvos a man. Ainda por riba. Sabías onde metiches? Ti me tirales neste Concello. Me estás jodendo os 2 minutos. A ver se metiches neste Concello ou noutro, tú. Noutro Concello. Entón, bueno... Sí, pero non é o que di Paco. Nosa moción, a xunta de portavoces que ti pediches, non tuvemos constancia dela. Habería outras papeleo... Vou polo rexistro. No, pero eu non che digo que non a presentaras, digo que non tuvemos... De feito, nos contábamos facer unha moción, facer unha reunión de voceiros xa. Temos 2 temas para falarvos, que é a carta de Resol, que dicen que naranjas de la China, contestaron que non hai lugar, e máis tiñamos outro detalle para comentarvos que era o tema da peaxe. Entón, se ti tes outra tal, engadímola aí, non hai problema ningún. Veña, Paco, 2 minutos. Ben, nada, retomar a cuestión, insisto, pedímoslo por escrito e tamén nos medios de comunicación, que estou convencido que os ledes, fixemos tamén esta demanda, senón aínda me preocupades moito máis, non? Entón, nós o que buscábamos era precisamente non ir a típica moción da que, desde logo, aquí se teñen debatido, e sobre todo por parte do DNG, eu creo que todos os anos, e tamén ter unha posición, se éramos capaces de consensuala, de moita máis forza, non?
E aquí hai unha cuestión básica, que non caíamos, polas intervencións que vexo, no error de pensar que agora temos o problema da autoestrada. Non, é que o problema da autoestrada o temos desde o día que se inaugura. Paco, que se acaba o tempo. Centra a engádega que queres que lle poñamos a moción. Centra. Vale, pois a engádega que quero, obviamente, é que a maiores do da transferencia, que é un rollo básico para o BNG, que o ten pedido en múltiples ocasións, o tema da rebaixa, que o temos pedido en múltiples ocasións, que se lle exixa a empresa, como se ten aprobado, ademais, neste pleno a rei de peticións do BNG, é que, obviamente, o carril da dereita, pois, bueno, pois obviamente se bote unha capa de rodadura que evite a perigosidade do actual, que xa é o colmo pagar por algo que xa é que non che dá nin a máis, non está nin en condicións. Iso é a engádega, non? Pero, insisto, eu creo que isto é unha cuestión fundamental para que nos sentemos, para que nos poñamos de acordo, pero tamén para non facer hipocresía. Que quero dicir con isto? Insisto, isto ten só unha solución vía política e pasa, desde logo, por quen ten capacidade, quen ten capacidade en Madrid que decida facelo, con todos os condicionantes, insisto, de quen é o responsable desta situación, que se esta empresa sube esta bestialidade porque vostedes dixeron que o priagoiro permitía. Gracias, Paco. Turno para Román Santalla. 2 minutos, Román. Eu creo que hai, por parte do Partido Popular, neste caso, dúas posicións distintas. A posición que plantea Crespo, que é unha posición na que podemos entrar a falar, non tanto como xunta de voceiros, sino mellor como un grupo de traballo para ver que podemos facer con isto, porque nós o que temos claro é que a isto queremos darlle solución e arrimar o ombro todo o que faga falta. Non vamos a escurrir o bulto para nada e penso que se seguimos gobernando, desde logo, poderemos arreglar. Hai a outra posición, totalmente demagóxica, como sempre, de Avelino, que Crespo, acusando ao presidente, oye, xa te contesto tamén, mira, o presidente vai subir as pensións un 9%, subeu o salario mínimo interprofesional un 20 e tantos %, é dicir, quero dicir que ante a demagoxia, se queredes traballar en serio, traballamos, e se queredes facer demagoxia, pois facemos a demagoxia que fai falta, é dicir, vaiselle pedir ao papá Estado que baixe a autopista, nos vamos a pedir, pero ao mesmo tempo rebaixamos o impuesto aos máis ricos, aos supermillonarios, e aí temos 35 millóns de euros que como que nos tira por o río abaixo. É dicir, seamos claros nas cousas, señor Crespo, nós collemos o guante, retira a moción se quere, poñémonos a traballar, facemos un grupo de traballo en condicións e facemos o que faga falta. Nós, desde logo, non imos a escurrir o bulto neste tema, se fai falta estar diante dunha pancarta estaremos, se fai falta mobilizar a xente, mobilizaremos, e os socialistas desde ali non lle quepa menos dúbida que con este tema vamos a estar ao frente. Ahora, demagoxia non, porque isto fixaste o vos no seu momento e agora temos que arreglalo. Como sempre, as vosas alfacaturadas temos que arreglar sempre os socialistas. E non vades toda a vida gobernando, 35 anos en Lalín, vades para 35 anos e 30 ou máis en Galicia. Por certo, nunca falades de Xunta. Aquí a Xunta que poñería. Por iso, Román. Rafa. Sí. Rafa, por favor. En Lalín seguimos anos despois pagando a mala relación entre Manuel Fraga e o ministro Arias Salgado. Isto sabe o señor Crespo, sei, non eu tamén en esta cuestión. Mire, señor alcalde, aparte de agradecerlle que colla guante da proposta que lle fago, porque eu entendo que é unha, a pesar da intervención do seu concelleiro máis política, non mo tome mal, pero, señor concelleiro, aquí eu creo que debemos estar por riba de realidades políticas en esta cuestión. Vostede está permanentemente que se goberno do Estado, que se o PSOE. Eu creo que hai que subir un pouco o nivel do debate político neste caso e falar do que realmente lle está importando aos lalinenses, que é conseguir esta rebaixa, non? E isto ten que ser partidariamente. Estou convencido que está de acordo a AED, os partidos políticos, as asociacións, absolutamente todos de ir da man deste tema. Señor Crespo, vostede dixo en prensa que non o recibía a cega. Non sei se tampouco recibe ao presidente da Xunta
señor Alfonso Rueda, se non recibe o líder da oposición en España en este momento, Alberto Núñez Feijóo, se non recibe a conselleira Etel Vázquez. Quero decir, non me tome mal o que yo vou decir, pero considero que o mellor hai que facer propostas a estos políticos para que fagan este tipo de xestións e non só para traer aquí para que tomen magostos ou cocidos. Creo que temos que actuar con inteligencia. E despois, se Partido Socialista, con todos os meus respetos aos meus compañeros e amigos do Partido Socialista, e Partido Popular prefiren seguir lanzándose coiteladas destaco, mentres que empadece son os veciños e veciñas de Lalín. Eu estou convencido, os compañeros do Partido Socialista están máis que empeñados en solucionar, en poñer o seu grao de arena en esta cuestión. E seguro que están traballando para iso. Pero, señores do Partido Popular, deixen que teñen unha hemeroteca moi ampla, dende o ano 2009 asegurando que iban a facer o que a día de hoxe non se fixo. Vayamos da man polo vendo polo... Moitas gracias. Paco Vilariño parece un muñumbao. Entra, sale, leva todo a pleno como un muñumbao. Ti sabes o que é un muñumbao? Un muñumbao, moi sin grao, moi con grao. Se non che digo que non, que xa vamos ter a reunión de voceros, e che dixen que sí. E xa non xa íbamos ter unha, pois metemos o teu punto que posa e listo. Bueno, sí, a ver, pero bueno, pois outras pepalerías, eu de menos. Bueno, como dice o dito, a mí dicía un profesor meu, que se chamaba Pepe como a min, e cando era un tema moi manido, comenzaba sempre a súa locución dicindo amigos míos e de Pepe. Entón eu tamén digo o mismo, amigos míos e de Pepe. Vamos a correr un túpido velo sobre este tema, porque a culpa foi do chachachá. Nunca mellor dito. O que é certo é que a nosa autopista é infumable a peaxe que ten. Non é certo que nós non houbéramos feito nada, sempre fixemos igual que fixeron todos os gobernos dos distintos concellos, desde que sale de Ourense, en Ourense capital, pasando despois por Punxín, por Cea, por Piñor de Cea, por Dozón, por Lalín, Silleda, Vedra, Astrada, Boqueixón e Santiago, non é certo que non éramos preocupados ao largo de todo este tempo por elo. Pero non é menos certo que é un tema complicado, porque unha vez que faz unha concesión a tantos anos, pois xa expliquei máis dunha vez, e non o vou volver a explicar, como se xestou esa autopista, e como a Xunta puxo 60 millóns de euros a fondo perdido para abaratar os custos, e como o Estado puxo 60 millóns de euros a devolver en 25 anos, que non abarataron os custos. Pero a realidade é que a única forma, hai só dúas formas de poñer unha peaxe razonable, porque non podemos ser demagogos e decir que vamos quitar a peaxe, que non se vai poder quitar. Entón, un é que o Estado poña 3,2 millóns de euros ao ano, pon para a P9, creo que pon 17 ou 18, 30 e pico me parece que pon, que poña 3,2 millóns de euros e podemos poñer a mesma peaxe que na P9, ir e vir a volta é gratuita, e se vas máis de 20 trayectos ao largo do mes tes tamén un 20%, co cal quedaría un peaxe para os usuarios frecuentes razonable, e creo que iso que sería bon para esta comarca, especialmente para a lei. E creo que con esa idea é que temos que traballar, desde o meu punto de vista, porque o resto é todo demagoxia. O de falar na Xunta de Portavoces, ver que acción podemos facer, non digo que non, farémolo, sin duda, na primeira que teñamos xa, como propoñía o señor Cueña, e nos dicirlle que nos imos lle dar para diante igual a moción con esa engádega do BNG, do carril ese lento que vai, que ten os Lurri mal votado, que tamén xa fixemos aquí algunha moción dicindo que había que cambiar eso. E logo eu só lles podo dicir unha cousa, a ver se ven Paco Vilariño para votar, porque se non votamos sin él. A ver se ven Paco Vilariño para votar, porque se non estamos sin él. A ver se ves para votar, se non temos que poñeros sin voto, vai unha engádega túa. Pero se eu non che digo que non haxa,
Bueno, eu creo... Bueno, a ver, Paco, a ver, eu só remato dicindovos unha cousa. Non sei se serei alcalde ou non. Non sei siquiera se me presentarei ou non. Non sei se... Perdón. A ver, por favor, non sei se me presentarei ou non para alcalde o 28 de maio. Non sei se para despois serei alcalde ou non. Non sei se Feijóo chegará a Moncloa antes ou máis tarde. Só sei unha cousa. Que se Feijóo pisa a Moncloa, unha das primeiras visitas que vai ter, non polo que lle toca a Lalín, que é un concello pequeno, senón por amistad persoal, vai ser con un servidor, eso sí yo podo garantizar. E sabe unha cousa, nesa primeira reunión miña con Feijóo en Moncloa, salirá a rebaixa da peaxe da P53, ou ben poñendo directamente o Ministerio, ou ben transferíndolla a Xunta de Galicia para que a Xunta aplique os seus criterios. Eu comprometo-me a iso se estou vivo para daquelas e estou mandando para daquelas. E se non, xo fareder vos. Así de sencillo. Pero Feijóo vai facer este rebaixe. Sabe por qué, señor Santalla? Sabe por que vai facer o señor Feijóo? Vai non facer porque conoce o problema. E vai non facer porque xa dixo que o quería facer. E despois é cuestión de dicirlle, recórdoche que dixeches que había que facelo. Pedimos isto, o mesmo que a P9. Mariano Rajoy non conocía a problemática da P53 como a conoce el, porque ele era conselleiro cando se puxo en marcha o segundo tramo. O primeiro non, o segundo tramo era conselleiro. Pero quen conoce isto polo miúdo é Feijóo. Quen conoce isto é Feijóo. Eu comprométome, Román, que a diferencia de Pedro Sánchez e de Zapatero, eu comprométome a que se Feijóo chega a Moncloa, esta autopista, prometo pola miña conciencia e honra que se baixará. Non teña dúda ninguna, porque sabe unha cousa, conozco a Feijóo, e sei que neso non nos vai fallar os de Lalín, porque ademais conocio e sabio, e tenme reconocido a min que era un peaxe abusivo antes, para canto máis agora. Perdón, señor Crespo, aí que xa o fixo. Sendo presidente da Xunta e Rajoy presidente do goberno do Estado, non lle pedí nin unha sola vez. Eu só lle digo, a ver, estamos falando da autopista. A autopista poden falar o que queiran. Eu só digo que se Feijóo chega a Moncloa, esta autopista baixarase, seguro. Pois eu aseguro-vos que si se baixará. E non teña menor dúbida, ninguna dúbida. Conozco a Feijóo e conozco a relación comigo. Perdón, está ben buscar o titular, pero a realidade é que tiveron oportunidade o presidente da Xunta e o presidente... Todo Dios tuvo oportunidade. E cando empezamos tuvemos unha oportunidade e é que Arias Salgado, perdón, non é así, non tes razón, e sábelo. Tuvemos a oportunidade cando se xestou a concesión. E Arias Salgado dixenos que iba a ser un peaxe blando e resultou un peaxe caro. Bueno, que si é certo e os datos son irrefutables e que habendo un presidente da Xunta do peso do señor Feijóo en Galicia e Rajoy do mesmo partido en España non o fixeron. Despois de reclamando 1000 veces. Eu teño conta, perdóname. A ver. Bueno, perdóneme. Eu só digo, a xente pode me creer ou non. É dicir, eu non pido... A ver, Román, eu non pido que me creades vos. A ver, eu non pido que me creades... A ver, Román. Bueno. A ver. Pois para facelo vos, puñedes mal os pés pajeiteiros,
Para facelo vos, poñedes mal o pés pajeiteiros. Oye, pero Nicolás non é íntimo amigo de Pedro Sánchez. Ostras, polo menos que pida algo, inda que sea algo para este pueblo, algo, que pida unha sola cousa. Eu vexo caladiño, non pode pedir Nicolás, dicirlle, oye, Sánchez, que eres amigo meu, é que metes alá en Europa. Oye, eu pertenezco a un pobo que se chama Lalín. Bótalle unha mau a esa peaxe inasumible que hai. Eu farío. Se fora amigo de Sánchez, farío. Moi ben. Vale, Román. Vamos a votar. A ver, Román. A ver, non estar no uso da palabra. A ver, Román, que deimos un segundo turno, pero sodes un desagradecidos. Deimos un segundo turno, ainda que dedes un terceiro ou un cuarto. Acabouse o debate. Eu con Feijóo conseguirei baixar isto, e se non consigo por mala suerte. Vamos a votar. A moción vai que a emenda do bloque do carril dese carril polo que Paco Vilariño non quere circular. Eu tamén vou polo outro, Eu cando vou polo da izquierda. No, que vou. Eu digo porque vou polo outro, case sempre. E se chove xa non che digo nada. Por favor, votade. Votade, por favor. Bueno. Mario. Román, faltas por votar. Pero fala con Pedro Sánchez, que eu felicítote. Mira, se falas con Pedro Sánchez, eu vou contigo e fagoche unha felicitación pública. Votos, por favor. Votos emitidos 16. Votos sí 16. Non 0, abstención 0. Hai unha abstención técnica de compromiso, polo tanto queda aprobada por unanimidade dos... Perdóname, César, é abstención. Eles non votaron, néganse a votar. Pero se entiende que legalmente é unha abstención. E por que legalmente é unha abstención? Se non votan a favor ou en contra, é abstención. Se non votan a favor ou en contra, é abstención. Outra cousa que marcháramos do pleno, pero estamos presentes no pleno. Bueno, o que te diga, secretario. Moi ben. Apróbase por maioría con 16 votos emitidos e 16 síes e 1, 2, 3, 4 e 5 abstencións. Ben, antes de pasar ao punto seguinte, vamos a facer un receso e vamos a ir ao tema que temos aquí no hall. Se vos parece, eu creo que podemos estar ao primeiro e ler un manifesto que temos pactado con Bosco, e logo despois queda aí unha serie de actuacións que fan rapaces dos distintos colexios. Entón estamos un ratiño e despois xa subimos porque non sabemos o que pode durar. Entón, se vos parece, cuarto de hora. Ás 12:15, parece vos? Ás 12:15. Vale, bueno, pero ás 12:15, vale? Ás 12:15 aquí. Ás 12:15 aquí. Pero por qué? Pero se nós temos que ler o comunicado que estamos de acordo a corporación. A que te refieres? Pero é que iso cadra hoxe, ahora. Non, que non. Está pactado, veñen os coles. Sempre se fixo ás 12, Paco. Tú te fixo ás 12 sempre. A ver, ás 12:15 ou ás 12:30. Begoña, ti que queres ali? Pero por qué, home? Pero por qué? Pensas que non temos outra cousa que facer, ou?
De novo, retomamos o pleno. Viz, conéctame aí, por favor. O punto 8 do orden do día é moción de compromiso por Galicia solicitando a comparecencia do Conselleiro Delegado de Obras e Servicios sobre un presunto altercado con funcionario do Concello sobre presuntas prácticas caciquís do Concelleiro. Ten a palabra Rafael Cuíña. Moi ben, pois a verdade, vos de sincero, non teño moito corpo para esta moción, pero a responsabilidade política, pois, fai que teña que facer. Señor Cuñarro, polo que puiden ler, vostede considera que isto é unha cuestión persoal, nada máis lonxe da realidade. Eu quero lle decir, antes de solicitarlle algún tipo de explicacións, que eu teño bo concepto persoal de vostede, temos amigos en común, e que non lle desexo ningún mal. Miren, a min, durante os meus anos de alcalde, me dixeronme absolutamente de todo. A min, o señor alcalde chegoume a chamar incluso, está esquecido, pero quero decir, chegoume a chamar trileiro, analfabeto. A min teñen falado aquí, faltando o respeto á memoria de meu pai, teñen faltado o respeto a miña nai, non digo o Grupo Popular. Teñen faltado, incluso comentando que idioma falaban os meus fillos, ou falar das miñas empresas. E eu o que lle quero a vostede preguntar, eu creo que tiña que ser máis unha moción de reprobación que unha moción de petición de comparecencia. Pero sí que lle quero decir, sempre en termos políticos, quero lle preguntar se é certo ou non que vostede estivo implicado en un altercado con unha alta funcionaria que precisou asistencia médica por ansiedade, e se é certo que esta funcionaria tivo que estar un mes de baixa. E eu pregunto, que tería pasado no pasado mandato se isto acontece? Se estaría por aquí deambulando a Policía Xudicial investigando, ou para este tipo de cuestións agora temos que ir hasta Canarias? Creo que algún me está entendendo o que estou dicindo, non? E ademais, para máis inre, en este pleno hai membros deste pleno que foron testemunhas desa situación, co cal é dificilmente rebatible, non? Despois, tamén vostede votou miña abuela, cando meu pai discutía con ela de vez en cando, sempre me dicía despois, teu pai votame o can. Bueno, quero dicir, vostede votounos o can de decir que compromiso que eran, bueno, creo que se refería a miña persoa como rastreiros e cobardes. Eu creo que esta linguaxe sobra absolutamente dentro do debate político, pero vostede verá o nivel léxico que quera aplicar en este Concello. Diríxense a nós, operarios da antigua concesionaria de augas, eran 2, xa son 4, no que aseguran que se fixeron obras mandado por vostede presuntamente en unha propiedade súa. E me trasladan a preguntas como que onde se compraron os tubos, esa boca de rego que está pegado a esa propiedade, pediu vostede que se puxese ali para ter algún tipo de ventaxa en caso de incendio con respecto a outros veciños. Isto non afirma compromiso, isto afirman operarios que vostede sabe o nome e apelido, de sobra de 2 polo menos, xa son 4, para contestar este tipo de circunstancia. E tamén que aconteceu unha ocasión, nos trasladan esta pregunta, en un edificio da Rúa da Habana, cando volvían vostedes, según nos contan, de unha entrega de premios en Vigo, cando vostede, parece ser, presuntamente tamén, dunha actitude un tanto déspota, que é o que me trasladan, que lle pediu aos operarios que fosen a mirar esa avería que había ali, e se é certo ou non, a min cóstame crelo, a verdade, que dixolles que, se non o facían, que mañán tiñan feita a conta. A min gustaríame saber se isto é certo ou non, porque a min pareceme grave. Eu creo que o primeiro tema, o relacionado co incidente coa alta funcionaria, ten pouco debate, porque é evidente que aquí hai testemunhas de que iso foi así, e a mí me parece suficiente como para pedirlle a dimisión, se isto aconteceu así, e estou convencido que sería un escándalo mayúsculo en caso de que se tivese producido o anterior mandato, que estaría aquí a TVG, incluso, tomando nota de algo así, e que a min tamén me ten pasado en tempo, lo que pasa é que co tempo vas collendo callo político e vas tendo máis... Eu o que lle pido é que se controle
o carácter que poida ter vostede, porque está deixando demasiados, xa dixo no pasado pleno, demasiados cadáveres polo camiño que despois acabanse revolvendo. Isto pasa sempre en política. Pasoulle a meu pai no seu momento, sabe o señor Crespo, e pasoume máis xente. Controle o seu carácter, e que agora que ten un certo poder para poder facer determinado tipo de cousas, fágao e exérzao polo ben da xente e non o faga, por favor, con prepotencia. Nada máis na pregunta. Gracias, señor Cuña. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Bueno, é unha cuestión. A min, digo, que de lógica, a min gustaríame, porque só temos unha intervención, estou me dando conta. Eu non iba a intervir na primeira, pero só teño unha. El tamén. No, pero quero dicir, é un función... Pero é que tamén ten unha intervención, e supoño que será lógico que tamén... No, pero eu como si tendo... A mí me parece que nestes temas terá que ter dúas, faltaría máis. Pero, digo, a ver, os que temos pactado unha intervención, si tes unha intervención, el ten outra. Será ben, escoitamos a moción de compromiso. Pero deixeme acabar, por favor. O que lle estou dicindo é que en función das explicacións que deu non, eu teria unha intervención ou non. Digo, unha distinta ou non, por iso eu que quero escoitar o concelleiro. Pois... Se non igual, no, se non, pois claro, en base a isto, pois claro. Eu digo, me parece sentido común e que el, obviamente, tamén teña todo o dereito ao mundo a defenderse. Moi ben, pois ti fala, digo que estimos oportuno, despois falará o PSOE e despois que se defenda él. Non lle vexo outra solución. Bueno, pois vale, pois se o queredes así, claro, é que aquí a comparecencia, bueno, nós obviamente vamos a apoiar a comparecencia, e como sempre as apoiamos, eu creo que acusacións deste tipo, bueno, pois son graves ou moi graves, e por iso entendo que en función, eu creo que é de lógica pura, das explicacións, pois o papel que aquí poida ter o quen fala, pois ese é dun xeito ou outro, non? Eu sí que creo que, desde logo, se a min me piden unha comparecencia nestes termos, eu querría falar antes que ninguén, querría dar as explicacións oportunas pola gravedade do que isto supón e, polo tanto, home, eu creo que, insisto, é un exercicio de transparencia, un exercicio, insisto, desagradable tamén, pero un exercicio no que, bueno, pois todos en certo momento nos temos que ver. Insisto, se as acusacións son certas, eu creo que só hai unha saída e desde logo vai traer moito máis consecuencias, non? Por tanto, estar disparando a alguén sin escoitalo, eu creo que carece de toda a lógica, non? Por tanto, claro, nos vemos aquí con os compañeros de compromiso, van esta comparecencia, insisto, nos imos a apoiar e entendemos que, bueno, eu desde logo, se fora o concelleiro, aceptaría a comparecencia para no vindeiro pleno pois debatir sobre o mesmo, porque hoxe realmente o que estamos aquí a debater é se vai comparecer ou non, non é a cuestión en sí, non? Entón, eu se depois queredes un segundo turno perfecto e se non, pois xa virá o seguinte pleno. Gracias, Paco. Tú, Osai? Mario ten a palabra. Sí, moi bo día, sí. E nós, na mesma liña que acaba de decir Paco Vilariño, evidentemente, ten toda a razón, eu tamén se fora pois, o acusado neste caso, entre comillas, pois tamén gustaríame dar as explicacións antes de que máis valoraran. Tamén estamos a favor desta petición da comparecencia que solicita o Grupo de Compromiso porque queremos escoitar as explicacións do señor Cuñarro, claro que sí. Ademais, se non ten nada que ocultar, non terá inconvinte en dalas. Estes episodios onde supostamente digo en mayúsculas, facendo abuso das súas funcións, mantivo un altercado con un funcionario do Concello e tamén con operarios da antiga empresa concesionaria de augas de Lalín, obrigados a facer traballos en fincas das súas propiedades, presuntamente, insisto. Feitos que denunciou o Grupo de Compromiso, pero que a nós tamén non los transmitiron, pero que quixemos ser prudentes. Por iso, agora exiximos transparencia, porque cando o río sona, auga leva.
reiteramos que queremos oír as súas explicacións, e se non é quen de aclaralas e de convencernos, evidentemente que pediremos a súa dimisión. Por iso estou con Paco Vilariño en que temos que escoitalo antes de pedir nada, evidentemente. Xa que non podemos permitir este tipo de actos totalmente reprobables e antidemocráticos. Ademais, pois mire, en vez de dar explicacións a toda agora, o que fixo foi cargar contra o concelleiro de Compromiso, el señor Medela, dicindo que meteron as cabras no coche, non? Parecenos un pouco patético, non? Claro, a mellor defensa é un bo ataque, pero o argumento non nos convence. Eu non sei se meteu cabras, ovellas ou lobos, non sei, descoñezo totalmente, pero insisto, como argumento non nos vale. Estas supostas maniobras non fan outra cousa que facernos retroceder no tempo e voltar a actuacións caciquís. E dende o noso grupo queremos expresar a nosa solidaridade con estes funcionarios e cos operarios da antigua empresa concesionaria de auga e mostrarlle todo o noso apoio se se demostra que isto é certo. Nada máis. Gracias, Mario. Como eu creo que 3 minutos serán poucos, dámoslle máis minutos, non? Primo, ti que dis? 5 minutos. Moi ben. Esa palabra cando queires. Bueno, bos días. De respecto a todo o que está dicindo nesta sala de min, eu creo que é unha cacería política hacia a miña persoa, e como sinto, a parte, eu sí que quero dicir unha cousa, realmente, ao mellor, se algunha persoa deste Concello se sinteu dañada ou molesta por unha palabra das que dixen eu, a mí non me dan as prendas en dicir públicamente e pedirlle desculpas. Iso é unha cousa. Outra cousa é que eu todos os días me levanto a mañán para sacar cousas para os meus veciños, para o meu povo, e facer cousas. Aquí, os que estuveste gobernando, tuveste a sorte de gobernar, sabedes que ás veces che poñen trabas e ás veces non coincides con eles en algunhas cousas. Eu acato todo o que me din e respeto todo o que me din. Tamén unha cousa, que cando me din unha cousa pode me gustar máis ou menos, e ás veces eu, ao mellor digo unha cousa que a lle gusta máis ou menos, pero sempre dentro dun modo coherente e un modo de educación total. A parte deso, eu creo que hai moitos funcionarios nesta casa que lle podes preguntar de arriba a baixo a algún funcionario se ten algunha queixa no ámbito personal de min. Despois, iso no primer punto. No segundo punto, que vostedes falan do tema das obras que se fixeron na casa de meus pais, iso pareceme unha cousa que ten só unha explicación. É dicir, generalmente, señor Cuíña, usted que fala sempre das súas empresas e que nas empresas usted sabe que hai uns obreros, pero hai uns gerentes, uns capataces, unha xente que se fala con ela. Usted non creo que nadie que faga algo mal na súa empresa lle va a chamar a atención ao obrero. Generalmente hai unhas persoas que se falaran con ela naquele momento na empresa Espina Delfín estaba Celestino, pois saberían perfectamente o que pasou nesas obras. E no cal eu non me dirixín a ningún deses operarios que pudo falar con usted en ningún momento, porque había un responsable, e hai un responsable da empresa que é o que me dirixo a él. Outra cousa é cando está o teléfono de guardia que teño que chamar o teléfono de guardia. Eu non son adivino, non sei quen está no de guardia, que é outro tema que se refira a vostede co edificio ese, que son totalmente diferentes. Entonces, como vostedes queren enredar en cousas que realmente non teñen lógica, voulle dicir realmente o que pasou na actuación esa da miña casa, vale? Por que executou Espina Delfín obras nunha parcela de familiares do concelleiro José Cuñarro? Tuvemos un par de averías, entonces como a tubería iba por unha propiedade privada, pois estudiei o tema e tiña 3 opcións: seguir reparando as averías ou enterrar a tubería con máis profundidade ou desplazala habendo a posibilidade que había a pista que había feito os do AVE. Entón, bueno, estudiei creí que era máis conveniente e decidí desplazala pola pista en beneficio da empresa. E xo esa obra dito concelleiro realizou algunha presión para que se fixera? Ninguna presión. Eso foi de decisión miña porque lo consideré máis conveniente. Por que se instalou unha toma de auga no exterior da parcela? Aproveitando que xa tiña agua cortada
había que desplazar a tubería, decidín poñer ali unha chave de descarga pois para uso tamén da empresa. Ali podemos facer purgas, controlar a presión, controlar o cloro e incluso se un camión de protección civil quere cargar ali a agua, pois pode facer porque a pista é un sitio ancho e queda máis fácil para poñer o mío. O sea, foi un criterio, unha decisión miña. Constalle se a vivenda da familia do Concello está conectada á rede de suministro de agua? Que valía unha arqueta que esa toma con un Racor Barcelona que sirve para que enganchen os bomberos. Bueno, pois isto é o que pasou sobre o tema da agua da casa de meus pais, que por ainda por encima de deixar pasar a tubería teñen que aguantar isto. En política hai algúns que a súa familia vivía de política e viveu de política. É normal que os mencionen eso, pero meus pais son xente honrada, traballadora e que non ten necesidade de sair no medio de comunicación nin facer o que lle están facendo. Eu creo que isto é unha demagoxia política. Eu, con respecto a todos os respectos a todos os grupos políticos, que xa sei que foron falar con Bosco, uns botaron o guante para atacarme personalmente e outros non. Tamén teño que dicir, tamén me consta. E aparte desto, quero dicir unha cousa, que desde o Compromiso realmente parece unha cousa realmente rastrera a que hacia calquera persona utilizar isto, e nada máis. Gracias, Pepe. Se antes non tiña claro o de pedirlle a dimisión ou ser terminolóxicamente diríxeme a vostede en determinado tono, porque aparte a relación co goberno é correcta. Mire, é a constatación absoluta do que di Compromiso. Vostede sabe perfectamente quenes son os operarios e que a acusación non a fai Compromiso. Están dispostos a decir isto onde faga falta. A utilización que acaba de facer vostede da persoa desa empresa, falando con el, lóxicamente, que traballa para esta casa a día de hoxe, é tan evidente, é tan burda que é patética, concelleiro, patética. O recoñecemento que fixo vostede dicindo aquí se algunha palabra lle dixen a alguén, é que non é unha palabra que lle dixen a alguén, é que é unha tremenda bronca que tivo vostede perdendo as formas absolutamente en este concello, que lle provocou un ataque de ansiedade a unha funcionaria e que estivo un mes de baixa. Non é un tema menor, é un tema suficiente como para marchar á súa casa. Porque sabe por qué? Porque eu non dubido que este vostede á altura traballando do seu posto. O que non está vostede á altura nas formas do seu posto para ser responsable en la LIN. E advirtolle unha cousa, advirtolle unha cousa políticamente falando. Primeiro, a miña familia non vive da política, como sabe. Como sabe, temos 400 empregados, dos que estamos moi orgullosos. Se iba por aí, perde o tempo, punto 1. Punto 2, advírtolle que políticamente falando, que como teñan o máis mínimo problema laboral estes funcionarios, pasamos á guerra. E digolle unha cousa, vostede está acostumbrado seguramente a ver a televisión a guerra en color, pero asegúrolle que todas as guerras son en blanco e negro. Todas. E o recoñecemento, de facto, que fixo hoxe, co este gravísimo incidente, é suficiente como para que o señor alcalde lle pida o seu asiento. Suficiente. E a utilización burda de un traballador dunha empresa que en este momento está traballando para o Concello é a das cuestións máis patéticas que vin eu en política deixando ao marxen o tránsfugo pasado mandato. Do máis patético que vin. Eu creo que vostede vale máis do que está demostrando en este pleno. Eu non dubido da súa capacidade de traballo e entusiasmo. O que lle digo é que a vostede pérdenlle as formas, que vai deixando cadáveres, que ao señor Medela e a min, a raíz desta denuncia, comenzáronos a chamar unha cantidad de xente inxente, falándonos das súas correrías políticas dentro do seu posto, que algunhas, evidentemente, había que filtralas, porque eu non me creo, é imposible que se saberda todo o que nos contan de vostede. E é patético. E como vostede insiste en que é unha cuestión persoal o que nos fixeron a noso pasado mandato, señor concelleiro, con denuncias e demais cousa que nós nunca faremos. Váyase para casa, señor Cuñarro. É o que lle digo. Váyase para casa. Moi ben. Ben, eu creo que esta moción é un despropósito
por a miña parte, é un despropósito de mal gusto, ademais, eu considero que vostede non debía entrar neso, é a miña opinión. Eu podo entender que neso entrara outro concelleiro, se cadra, da oposición. A vostede non o vexo nese papel. Digo que eu non o vexo, non borreades, eu digo que non o vexo a vostede nese papel, non sei por o que quere facer, porque, mire, si tuviéramos que analizar a figura de José Cuñarro no funcionamento desta casa, asegurolle que tiría unha nota alta. Tiría unha nota alta. Todo o mundo ten virtudes e defeutos, non teño ninguna dúbida. Ahora, que vostede poña en solfas e que un señor calquera, por certo, que eu non teño inconvinte e non é a miña función, pero que un señor dunha empresa lle vai cunha patraña e que vostede o crea sin contrastalo, sabendo cando hai un xefe, dá igual, non me veña con historias, por favor, mire, hai un xefe desa zona, hai un xefe que levaba a Espina Delfín, que é Celestino, e que o pode chamar, dá igual, non ten que sacar nada, eu só lle digo que hai un xefe, pero saque o documento que queira, e vai onde queira, e se quere levar ao xulgado, leva onde queira. Eu só lle digo unha cousa, que hai certos personajes que, desde logo, non merecen para nada. Deberían ter, o que pasa é que tiñan que dar a cara para públicamente poderlos denunciar. Porque esos que foron a vostede meterlle ese cuento inmundo, tiñan que ter a valentía de ir ao xulgado ou á prensa, con nombres e apellidos. Por que non van á prensa e din José Crespo Iglesias tal dice que o señor Cuñarro tal? Sabe por qué? Porque se foran á prensa, porque é de cobardes, porque son uns cobardes. Se foran á prensa, sabe unha cousa? O señor Cuñarro pode se querellar contra eles. E así, a min dixeronme, eso provoca unha indefensión inmoral pola súa parte. Pero a la vostedes, porque, mire, nesta casa todos nos conocemos, e todos conocemos das virtudes e dos defeutos. Mire, eu lembrome no anterior mandato que vostedes queixanse moito de que eu fustigaba moito e tal, eu facía unha labor da oposición o mellor que sabía, pero se vostedes lle contara algunhas cousas que algunhas saben e outras non, do que me contaban os funcionarios desta casa, alucinaría, fliparía. E sabe unha cousa? Eu algunhas deille máis pábulo que outras, pero en xeral, eu acórdome cando fun sentarme que a interventora e me dixo, mire, teño unha reunión con vostede por este tema, e me dixo, o funcionamento deste goberno é caótico, este é un auténtico caos. E digo eu, mire, eu son o jefe da oposición, a mí non me conte eso, a mí eu solamente lle veño preguntar por este expediente, non lle veño preguntar por outra cousa, eu veño lle preguntar por este expediente. Entón, oye, si que podes arrimar ya coa sardiña, sí, pero unha cousa é arrimar ya coa sardiña, como dicir que o funcionamento do goberno é un caos, que podía arrimar coa sardiña, é outra cousa totalmente distinta, é ir contra as persoas. Pepe Primo é unha persona íntegra, é unha persoa que traballa un montón, e que é un gran concelleiro, e é unha persoa que quita as cousas para diante. Sí, todos o coñecemos, é moi vehemente, nos seus posicionamentos, pero na máis, eu podo asegurar que se fora tan caótico a cousa non estaría o presuposto feito, pois o presuposto está feito en tempo e forma. Para nada. Mire, eu non vou facer ningún tipo de referencia a nada que non incida no funcionamento desta casa. Mire, o señor Pepe Primo ten que sacar as cousas para diante. E cando ten que sacar as cousas para diante, pois ao mellor, pois, como todos os concelleiros, pois ás veces vostedes vivírono, pois ás veces non coincidimos cos técnicos da casa nos plantexamentos que nos fan. Punto. Pero aí de haber mala fe, de falarlle a unha persoa mal ou calquera cousa, non. Outra cousa é que no fargor da batalla, pois se din cousas, sí, de acordo, e dinse cousas, pero sabe unha cousa? Que, mire, nós temos o presuposto feito en tempo e forma, que senón non sería posible, Eu só lle digo que
Ogallá houbera moitos concejales en Galicia como Pepe Primo, de obras. Non lle tiña ningunha dúda. E, se vostedes atacan por ese flanco, sepan que eso non é unha boa praxis. Por qué? Porque, mire, de todos os que estamos aquí, a min me contan cousas de vostedes e a vostedes lle contan cousas de min. Sempre intencionadas e mal intencionadas por eses veciños cazurros e caciques que van onda vostedes ou veñen onda min poñer a parirvos a vos e vos a min no eido persoal. E o 99% das cousas son falacias e mentiras. O 99%. O que pasa é que queren utilizarvos a vos contra o goberno e queren utilizarnos a nós contra a oposición. Porque se unha persoa ten clara que un concelleiro fixo daño ou non, o mellor é denuncialo. E non andar con extrañas historias como ocurre con estes supostos empregados que non funcionarios, como vostede dixo, de Espina e Delfín. Non son funcionarios, dixo funcionarios. Non. Dixo, vostede mencionou mencionarios referíndose a aquelo. Mire, cando o xefe deles dice xusto o contrario, mal asunto. Porque ademais vostede que coñece a ese xefe deles, é que porque vostede traballou con el durante 4 anos, pode preguntar ao señor Celestino e diga, oi, mire, o que din estes dous señores é certo ou é mentira? E o propio Celestino lle dirá que é unha burda mentira, e que é unha difamación, pero é unha difamación de cobardes que, lóxicamente, pois, o que deberían facer é denunciálo nos medios de comunicación con nombres e apellidos para poder soportar unha querella e non vir onda vostede para non ter que soportar unha querella. Iso é unha cobardía, destos señores e, desde logo, pola parte vosa, coller ese guante, a verdad é que deixa moito que desear. Pero, ala vostedes verán. Vamos a votarnos, obviamente estamos en contra de que comparezca por esta chorrada, porque, desde logo, cos defeutos que teña, que os pode ter, se algo quere Pepe Primo é sacar as cousas pa diante. E a boa fe que o consiga. Moitas gracias. Votamos. Falta un voto. Ahora. 20 votos emitidos, falta o de Alba Forno que non está. Afirmativos, sí, 9, non 11, abstencións 0, queda rexeitada. Vamos coa seguinte moción, moción do PSDG-PSOE sobre a mellora da accesibilidade nos edificios municipales e espacios públicos en xeral. Quen defende isto? Ti. Ten a palabra Mariluz. Mariluz, ten a palabra. Bo día. Despois da lembranza de hoxe polo 25N, nos agora presentamos unha moción para recordar a un colectivo que merece tamén todo o noso apoio e o noso recoñecemento. O 3 de decembro, o sábado que ven, é o Día Internacional das Persoas con Diversidade Funcional e en Lalín ainda nos queda moito que facer por eles. Toda persoa debe ser dignificada inherentemente a súa diversidade funcional e débese promover e protexer e asegurar o goce pleno, en igualdade de condicións de todos os dereitos humanos e liberdades fundamentais. Non o dicimos nós, que o di Nacións Unidas no 2006. A nivel europeo, o obxectivo é garantir a accesibilidade aos bens e servicios, en especial aos servicios públicos e aos dispositivos de apoio. No ámbito estatal, na Constitución do 78, di que os poderes públicos ampararán especialmente os disminuídos físicos, sensoriais e psíquicos para o disfrute dos seus dereitos. E tras sucesivas leis, a do 2013 expresa a obriga que teñen as institucións públicas de dar accesibilidade a servicios e instalacións de uso público. Dentro do nivel regional, a Lei de Accesibilidade do 2014 ten como obxecto garantirlle ás persoas con discapacidade a igualdade de oportunidades. Ben, isto presenta unha obriga para as institucións públicas, a nosa medida para o Concello de Lalín, que é elaborar plans de adaptación e supresión de barreiras e anualmente, dentro da disposición orzamentaria de cada un dos organismos públicos, destinar fondos ao cumprimento das condicións básicas de accesibilidade e non discriminación. Este plan non é só para dar un acceso a edificios públicos,
Tamén deben incluírse vías públicas, mobiliarios, parques infantís, e non só para o caso de mobilidade reducida, senón para todo tipo de diversidade funcional. Nos pedimos que vos poñades en marcha con todos os colectivos de apoio aos diferentes tipos de diversidade para tratar de buscar os puntos quentes que aínda se sitúan no Concello e que precisen actuación, xa que en Lalín, o núcleo urbano e tamén, e sobre todo, a zona rural, aínda ten moito que facer na mellora da accesibilidade. Non queremos esquecernos de que no anterior mandato, aínda que non se realizara o plan da Xunta, si se aplicou todos os anos un ambicioso plan, producíronse unha alta supresión das barreiras arquitectóreas, producíronse moitos rebaixes e moitas rampas, e o plan, polo que me estiven informando, que se quería continuar, xa que estaba incluído dentro de todos os programas electorais. A idea era que Lalín fora unha referencia na accesibilidade. Isto todo paralizouse, como case todo, e seguimos presumindo de vila accesible, pero polo que xa está feito. Non observamos que haya nada novo, quitando o xa programado previamente. E iso que no voso programa electoral poñedes que deseñaremos un novo plan de promoción de accesibilidade en colaboración cos colectivos que estean dispostos a aportar suxestións e recomendacións. Sin embargo, non se ve ningún avance quitando todo o que deixou preparado o goberno anterior. Por todo iso, propoñemos e pedimos unha elaboración inmediata do plan de adaptación e supresión de barreiras previsto no decreto citado que contemple a solución de todos os incumplimentos e inadaptacións á Lei de Accesibilidade e Supresión de Barreiras na Comunidade Autónoma de Galicia e do seu regulamento, tanto no casco urbano como na zona rural. Tamén solicitamos unha dotación no orzamento do 2023 dunha partida orzamentaria suficiente para abordar a solución, como mínimo, dos problemas máis urxentes, tales como a falta de accesibilidade en edificios públicos como a Biblioteca Municipal, o Museo ou gran parte do vello auditorio, ou moitos locais sociais que existen nas parroquias. Nada máis. Moitas gracias, Mariluz. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ben, no anterior mandato, desde logo, que lles fala, non escatimou recursos en non facer algo futurible, sino facer algo real, que fora que Lalín fora o concello da súa categoría con maior accesibilidade en colaboración, desde logo, con asociacións, e onde non escatimamos, desde logo, recursos, tanto a nivel de contratación privada, como coa Brigada de Obras do longo de todo o mandato de facer isto. Eu estou totalmente de acordo nun punto coa moción, no sentido de que, no que vai referido a estas concretamente o que son estes edificios públicos que carecen desa accesibilidade, pero todo o que é o casco urbano e os locais sociais, eu aquí pon en moitos locais sociais das parroquias, eu gustaríame saber en cales, porque xa estou, eu que saiba, en todos ou prácticamente todos. En todo caso, eu creo que é un traballo que, como din, por eso non imos votar a favor, nunca hai que deixar de facelo, sempre hai que telo como unha das prioridades básicas. Eu creo que é o máis... A veces vendémolo como unha aposta política, non? Pero eu creo que é unha obrigación. E así nos no anterior goberno dixémolo, e ademais, quen lles fala marcouno como un objetivo político de acadar que Lalín fora o concello máis accesible, e así o é. Non o vai ser, así o é. Por lo tanto, nestos tres locais, que é antigo concello, que é a biblioteca, museo, pois sí que creo que, desde logo, hai que actuar ao respecto, quen teña a responsabilidade de facelo, e no resto, desde logo, sempre quedarán detalles que eu penso que sempre hai que telos como prioritario. Nos, desde logo, así o facíamos e dedicamos moitísimos recursos, aseguro, a ter tanto a Brigada de Obras, houve épocas que exclusivamente se dedicaba a iso, con un programa que consensuamos, desde logo, e que coñecíamos de primeira man as deficiencias,
por colectivos que obviamente nos transmitían as súas demandas e as executábamos inmediatamente, e isto sí que é algo que coñezo de primeira man, obviamente, porque o fixen eu, e, polo tanto, pois entendo que, insisto, non é unha cuestión de aposta política, para nós é unha cuestión de obrigación política, que non exista unha soa barreira para ninguén, absolutamente para ninguén, e, polo tanto, as que existan a día de hoxe, sí que creo que é moi urxente que sexan pasado, non? Gracias, Paco. Por parte de Compromiso, quen fala? Ana Belén, tes a palabra. Sí, hola. Bos día a todas e a todas. Ben, nós desde a nosa formación tamén apoiamos esta moción que hoxe traen os compañeiros para a súa aprobación e debate. Creemos que o plan de adaptabilidade e suspensión de barreiras ten que ser unha realidade e non un titular. Iso vai a supoñer unha maior autonomía personal, non somente para as persoas con problemas de mobilidade, senón tamén incluso para persoas de avanzada idade. Suporá tamén mellorar a accesibilidade en espacios públicos, como non en edificios municipais, adaptándose a aceras, espacios, parques, eliminación de barreiras arquitectónicas e tamén, como ben decían, a mellora de accesos a edificios públicos. Como ben dicía, todo isto redundará nunha mellora da calidade de vida non só para as persoas con mobilidade reducida, senón en xeral para toda a población. Como ben comentaba antes tamén o compañeiro Paco, o goberno anterior levou a cabo un ambicioso plan de suspensión de barreiras arquitectónicas e tamén de mellora de accesos a edificios públicos, entre eles os locais sociais que citaba tamén antes Paco. Entón, o que estamos vendo é que un traballo que se iniciou fai 4 anos despois, non se está avanzando e ten que ser unha realidade e non ser un mero titular dun programa electoral ou ben dun titular de prensa, nada máis. Gracias. Ana Belén, ten a palabra Begoña Blanco. Bueno, pois moi bons días. Con respecto a esta moción, lóxicamente estamos de acordo en que queda moito que facer neste eido. Está claro que todas as obras que se están facendo, sobre todo de nova construción, pois por suposto que se está aplicando tal como marca a normativa, pois eliminando todas as barreiras de accesibilidade. E, ao longo destes anos que nos tocou gobernar, pois, aínda que non o vendemos como tal, aínda que iba no noso programa electoral, pero non o presentamos como tal, pois sí que se foron facendo moitas actuacións ao longo destes 3 anos en todos os edificios municipais, correxindo algunhas entradas de locais sociais, da Plaza de Abastos, que recorde, fíxose tamén o baño do museo, que, se lembrades, tiñamos que baixar as escaleiras para poder ir ao baño, non tiñamos baño na primeira planta. Ben, é certo que, por exemplo, no museo non podemos aínda acceder á primeira planta, é algo que valoramos e que preguntamos xa en varias ocasións e o temos aí en previsión, e que sí que é certo que moitos edificios municipais que faltan melloras. Non quere dicir que non se poida acceder a eles. Podemos dicir que en todos os edificios municipais son accesibles, todos son accesibles. Non me abades o auditorio, por exemplo, ten habido actos para persoas con mobilidade reducida e non houve nunca ningún problema. Non quere dicir que a mellor caixa que nun futuro, imagínate, eliminar algunhas butacas para poñer unhas cadeiras de rodas e que estén á mesma altura e que se sintan no mesmo nivel que todas as persoas, non? E que non, a mellor non teñan que estar nun pasillo. Eso sí que é algo que temos que mellorar, pero sí que se pode acceder a él polos dous lados, tanto pola parte vella como pola parte nova, na biblioteca igual, pola parte de abaixo temos ascensor, en todos os locais sociais. Eu preguntaba ahora mesmo o concelleiro de obras, pero a mí me consta prácticamente que en todos, a mí pode quedar un ou dous, pero casi todos son accesibles. Fixéronselle moitas melloras durante estes anos, todo o que nos pediron os veciños se fixo, había algúns que estaba pendente de facer as rampas, pero tamén se lles fixo.
os centros educativos, por suposto, que cumpren ca normativa de accesibilidade, e non canto aos parques infantís, pois, bueno, aí a mellor queda un poquinho máis que facer. Nós, pola nosa parte, pois, fixemos un parque infantil na Plaza Europa, para que, ademais de acceder a él, puderan xogar, porque accesible, pois, prácticamente son todos, pero, bueno, casi todos, pero a hora de xogar, pois aí sí que hai moitas máis carencias, e eso sí que pouco a pouco tamén temos que ir cambiando e integrando pois nos parques infantís novos xogos para persoas con mobilidade reducida. Nada, estamos de acordo en que temos que seguir traballando en isto, pero, bueno, non quere dicir que sexa algo que o teñamos aparcado, aínda que non estamos vendendo estas actuacións como tal. Moitas gracias. Tes a palabra, Mariluz. Non sei que votaredes. A favor? A favor. Esa palabra. Vale, nada. Vale. Vamos votar. Votamos. Votos emitidos 20, sí 20, aprobase por unanimidade. Vamos co punto seguinte, moción do BNG relativa ao maño integral da Rúa Pintor Laxero. Ten a palabra Paco Vilariño para a defensa da mesma. Sí. A ver, nós temos aquí hoxe esta moción a solicitud e petición do que é unha reivindicación que entendemos moi xusta por parte de tantos veciños e veciñas que son residentes desta rúa, como dos comerciantes e da xente que ali ten os seus distintos negocios, non? Unha rúa que, ademais, vostedes son perfectamente coñecedores da súa situación, porque vostedes, desde fai 2 anos como mínimo, prometeronlle a ditos veciños, cando se dirixiron a vostedes, que iban a actuar sobre a mesma, non? Estamos falando dunha rúa, ademais, que das rúas, máis céntricas, unha rúa que desde logo entendemos que pola súa situación, ademais, estratégica, non? Tanto en zona escolar de tránsito como en zona sanitaria, como que pode ser de outro tipo de funcionalidade, incluso co que vai ser ali a zona do antigo Manuel Rivero, non? Que é un plan que van executar, porque yo dixamos nos feitos, senón aquilo estaría a morno tamén. Entón, a cuestión é que, vostedes non fixeron en ningún momento nada do que lle prometeron aos veciños e veciñas. Sí que fixeron algo, non? Que cando nos convocamos unha asamblea para escoitar a esta veciñanza, pois sí, fixeron algo, non? Que foi xusto o día antes desta asamblea, para sair o mesmo día na prensa, pois prometeron, e estamos falando do 28 do pasado mes, pois ali unha foto, por certo, unha foto co mínimo que hai que ter decencia de avisar os veciños de que se lle vai facer, e pedirlle permiso, onde se di e onde vostedes aseguran para desmobilizar a esta veciñanza, a esa asamblea do BNG, que a empresa, como teño aquí o recorte de prensa, a empresa da auga emendara as deficiencias en Pintor Laxeiro. A día de hoxe, insisto, onde a última rotura foi do 3 de outubro, sigue sin facerse absolutamente nada. Esta é a situación na que están os veciños de Lalín. Esta, a día de hoxe. Entón, claro, vostedes, efectivamente, ademais que eu nin o sabía, tamén terei outro día nas comisións que hai unha concelleira que reside nesta rúa. Entón, pois supoño que o que aquí digo non estarei mentindo. Unha rúa que, ademais, insisto, onde están sufrindo desde fai anos sistemáticas roturas, onde desde logo presentan unha máis penosa, onde o BNG ademais só pide o que xa anunciou cando era goberno, que desde logo que todas as rúas que foran, que entrocaran desde a rúa Luis González coa rúa B,
ían ser arranxadas e que, desde logo, enténdome que a situación desta rúa de verdade require, tanto a nivel dos veciños como a nivel dos negocios, que ali hai unha actuación de carácter urxente. Hai capacidade económica, eu creo que todo o mundo estará a favor de que esta rúa necesita unha actuación moi urxente, e o único que fai falta é que vostedes deixen de mentirlle aos veciños e veciñas dicindo que van a actuar e que, desde logo, fagan. Pero insisto, non é un problema puntual de un número, dun portal ou de algo moi concreto. É un conxunto de problemas e de abandono brutal que esta rúa ten, e que entendemos que estes veciños e veciñas, e se a concelleira do Partido Popular quere ser de segunda, que sexa, pero eu entendo que os que ali residen non teñen por que ser veciños e veciñas de segunda categoría. E, desde logo, insisto, eu son o primeiro en entender o que significa darlle saída a certos proxectos. Pero, hombre, que desde o 3 de outubro vostedes, pola súa chulería, teñan aquela situación como a teñen, e insisto, é que eu non mo creía, de verdade, é que te fun onte a mirar, que seguir así, e que non, que nin se inmuten, e que incluso, como fixeron, pois tamén se permitan o luxo de ir por ali a falar con algúns veciños para, non vallades á reunión do BNG, ora por ir non imos facer nada, cousas destas típicas vosas que, insisto, a nós nos sobran temas para facer política, e isto é unha cuestión que creo que máis que... Moitas gracias, Paco. O PSOE quen vai defender? Mario, ten a palabra. Sí, ben, eu tamén acerqueime onte pola rúa para comprobar estas deficiencias e, efectivamente, pois sí que están. Entón, pois nos entendemos que esta moción que presenta o BNG é un problema real para as veciñas e os veciños da rúa Pintor Laseiro, tanto para os propietarios das vivendas, os negocios e tamén para os usuarios dos garaxes, non? Tuberías antigas de amianto que rompen, filtracións de augas nos garaxes, etc. Deficiencias moi graves nunha rúa tan céntrica, que non sería menos grave se se tratase de outra rúa. Non se pode gobernar de costas a xente. Cando surxe un problema, hai que dar resposta e non mirar cara a outro lado. É lóxico e entendible que as veciñas e os veciños da rúa Pintor Laseiro ou de calquera outra rúa acudan aos grupos da oposición, neste caso o BNG, para que lle solucionen o problema, pero o grave é cando se ven obrigados a facelo por desidia do goberno municipal. Pois que leven mes e medio sin que lle reparen nin que se lle dé resposta á última rotura que foi o día 3 de outubro, pois non nos parece de recibo. Dende o Grupo Socialista xa anunciamos que votaremos a favor desta moción, porque o noso compromiso cas veciñas e cos veciños de Lalín é moi claro, e sempre poderán contar con nós para axudar e intentar solucionar calqueira problema que lle surxa. Polo tanto, solicitamos ao Goberno Municipal que atenda este problema o antes posible, para que non sigan sufrindo esta situación tan incómoda e perjudicial aos propietarios das vivendas, dos negocios e os usuarios dos garaxes. Que, por certo, algún veciño da rúa, concretamente do número 10, deron-nos queixas de que é moi complicado sair do seu garaxe, xa que teñen un contedor moi preto da saída e vense obrigados a facer varias maniobras para poder sacar os seus vehículos, feito que teñen denunciado sin que ata a fecha teñan resposta. E así o trasladamos ao Goberno Municipal para que faga o posible para arranxalo canto antes. Nada máis, esta é a nosa proposta, a moción que presenta o BNG. Moitas gracias. Moitas gracias, Mario. Por parte de Compromiso, Miguel Medela ten a palabra. Hola, bons días. Bueno, pois parece que pasamos todos por ali pola rúa a mirar a ver como estaba, pero é certo que eu a mediados de outubro quedei ali cos veciños, foronme enseñar os garaxes como estaban, e foron os días que chovera, non choveu tanto como este mes, non quero pensar como están agora, non? Porque xa a mediados de outubro xa tiña unha cantidade de auga bastante grande, e todos os días ese problema cando chove. Eu creo que
A rúa estamos de acordo totalmente co que di Paco, hai que arranxala, é urxente, pero hai que tomar medidas máis urxentes agora en arreglar ali as beiras rúas, non? Que como están, é unha calle ademais que sube moita xente para o ambulatorio, xente maior, como teñen a beira rúa ali, pois non é de recibo, ademais levamos 2 meses sin lle puñer unhas baldosas que parece increíble, non? Que nunha rúa tan céntrica que leven 2 meses sin lle puñer unhas baldosas, que supoño que habrá algún operario da Brigada de Obras que pode pasar por ali a puñelas nun plis-plas. Pero é serio o que pasan estes veciños ali nos seus garaxes. Sí que lle pedimos ao Goberno que se poña a traballar e que tome decisións urxentes, máis urxentes co arranxo integral da rúa, porque esa vamos tardar un poquinho máis. Nada máis. Gracias, Miguel. Turno para Raquel Lorenza, concelleira de Urbanismo. Ten a palabra. Ben, bos días a todos e a todas. Señor Vilariño, volveme tocar debatir con vostede. E se me permite, sabe que son un pouco belixerante en xeral, pero, bueno, nalgúna ocasión é difícil non selo e creo que esta é unha delas. Mire, primeiro voulle a recordar o que fixo este goberno nestes 4 anos e o que ten pensado para os vindeiros 4 se os lalinenses volven a elixir este equipo para gobernar. Como dixo o alcalde en varias ocasións, que non é outra que completar o arranxo das rúas que compoñen a améndoa central lalinense. O noso proxecto foi e vai seguir sendo arranxar as rúas centrais con beirarrúas máis anchas, reducindo espazos de aparcamento para que as persoas teñan máis espacio para transitar por elas, en plataforma única e, por enriba de todo, renovando todos os servizos. Exactamente o que nós fixemos cos arranxos acometidos neste mandato, que foron completados para ter todos os servizos e sustituir antigas canalizacións de amianto ou fibrocemento. Ademais de contemplar para o futuro unha actuación integral nesta rúa, como noutras da améndoa central do casco urbano, dicirlle que como se avanzou nos medios de comunicación e como vostede dixo na súa intervención, con cargo ás melloras do servizo de abastecemento da empresa Aquadeza, acometeremos a sustitución das tubaxes antiguas, dende o tramo que vai do acceso ao Parking Europa ata o entronque ca Rúa Z. A empresa díxonos, despois dunha revisión con cámaras, que estas tubaxes son as que provocan estes problemas de filtración dende hai bastante tempo e que se están xerando filtracións e provocando os problemas nos solados baixos das beirarrúas. Dinos que coa sustitución destas tubaxes se correxiría o problema. E insisto, a Pintor Lexeira sí que a temos marcada como unha prioritaria, porque ao final é unha das do centro de Lalín, para actuar nos tramos e deixala configurada como a resto de calles. E chegado a este punto, e sen acritude, xa o sabe, señor Vilariño, permite dicirlle dúas cousas. A primeira, estas deficiencias non son novas. Xa sabía cando vostede era concelleiro de obras e o PSOE estaba ao frente do urbanismo, a que sí? E no caso de ter feito ou planificado o cuatripartito esta rúa, non levaría nin o cambio de canalizacións de amianto, non melloraría as filtracións aos garaxes, nin se actualizaría o que vai por debaixo da terra, porque só se actuaría na parte estética, e non é que sexamos nós adiviños, solo basta mirar para as rúas que quedaron nos arredores. Pero non se preocupe, vostedes nin o arranxaron, nin o iban a arranxar como nós o faremos, porque vostedes só atendían a... Con cariño, Paco, como sempre. Continúa, por favor. Sempre, eu sempre. É que así parece que os golpes son menos dolorosos. Non te vai parar. Raquel, estáse correndo o tempo. Sí, porque vostedes non atendían a este tipo de cambios, como estaba dicindo, pero agora sí que os piden. Pero nós xa arranxaremos, xa dixen, agora mesmo de unha maneira e no futuro cunha sustitución integral desa calle. E, bueno, como decía antes, a comunicación cos veciños é bastante fluida.
e os veciños xa sabían cales eran as nosas intencións, entonces nada máis que decir. Eso, broume, pasa que me entretedes. Sí, eso sí. Sí, sí. Acabaches. Gracias. Paco, tes a palabra. Sí, se algo non dubido da intervención da concelleira é como acabou, que a comunicación cos veciños é moi fluida. Si con comunicación fluida se refire a súa compañeira de bancada, non o dubido, pero cos veciños, desde logo, nula, porque o que sistemáticamente lle prometeron, sistemáticamente incumpliron, vale? Sistemáticamente incumpliron. A día de hoxe vostedes, é que, claro, entendo, non o dixo, que estaban votar en contra disto, pero a día de hoxe vostedes é que non foron, é que está dicindo, faremos o arranxo, faremos o que, se non o tedes contemplado. Eu agardo que votedes a favor desta iniciativa e se faga de xeito inmediato. E se non o ides facer, non vos preocupedes, que eu estou convencido que a partir de maio o novo goberno, se desde logo depende do BNG, aseguramos que así vai ser. Así vai ser. Pero tamén hai unha cuestión. Si desde o 3 de outubro, casi 2 meses despois, non sodes capaces de mandar ali a brigada e que vote ali unha hora, poñendo unhas plaquetas, de verdade pensades que alguén que escoita este debate se vai creer a promesa de que o ides facer? É que non o ides facer. É que queda máis que evidenciado. E se non, obviamente, aprobade esta moción nos orzamentos que imos debater a semana que ven. Estará incluído, seguro. E hoxe ainda non tiven tempo a velos por cuestións evidentes, porque sodes tan prepotentes que non os dades con nada de tempo para poder velos. Pero igual é unha sorpresa e vai ali unha partida para esta rúa. Igual é unha sorpresa. Insisto, non os vin. Pero se vai ali, nos, desde logo, miraremos con vos ollos esa... Como? Ves, é que pensar mal de vos é sempre acertar. Pensar mal de vos é sempre acertar. Está clarísimo que non hai de facer e non se contempla así nos orzamentos como eu moito me temía. No próximo mandato, no próximo mandato eu creo que é moi doado prometer, porque eu creo que é máis que evidente que vos non ides formar parte do goberno do próximo mandato e desde logo entendo que actuar sobre unha rúa deste tipo, cando ademais nós tiñamos, e así era público, pensado actuar, claro, condicionado polas obras do Manuel Rivero. Claro, as obras do Manuel Rivero, vos é que necesitáchedes casi todo o mandato para empezar o derrube das mesmas. Non só facelas, senón empezar o derrube das mesmas. E que por eso non se actuara sobre a mesma, non? Entón, neste mandato, claro que tiñamos convencido que era facer esa actuación, pero incluso, insisto, nin tan siquiera esa excusa vale, e eu entendo que unha rúa tan importante como esta, e onde os veciños... Ben, pois moitas gracias, Paco. A verdade é que non hai pleno. En general, todos vós. Pero non hai pleno que non recordes que non estamos aquí a partir de maio. Xa se saberá. Tranquilo. Xa se saberá. Bueno, tamén eu confiaba... Tamén no ano 15 contaba que non iba a ter ningún problema. E túveno. Pero eu non contaba. Quero dicir que, mira, en política todo é posible. Hasta podemos patar con vostede e poñémolo concejal de obras. Que, bueno, habría que velo mirando. Usted imagínese un pacto, imagínese que nos falte un e patar con vostede concejal de obras. Bueno, eu creo que nos iba nos levar a mitad do goberno. Que di Santalla? Perdón. Román, que decía Román? Que dixo que non estaba preto, que non se acababa de cumplir de globo. Bueno, a ver, bromas aparte, a ver. Nós, en maio, estaremos aquí ou non estaremos. Eu estou convencido que se en maio estamos aquí, imos facer esa calle nova, e tamén estou convencido que se en maio non estamos aquí, estades vos, que tamén hai de facer nova.
vale? Non teño ninguna dúbida porque é unha calle que lle toca agora. Despois de facer a Maruja Gutiérrez, a Montefaro, vamos preparar, porque ali non houve acordo cos veciños, vamos preparar o mellor posible a de Memoria do Labrego, pois obviamente tocalle, sin dúbida, tocalle a esa calle. A máis, tocarálle a máis, pero unha das que lle toca é esa, sin dúbida. Por lo tanto, vaise facer xe hoxe. Inicialmente, que imos facer? A empresa meteu unhas cámaras polas tubaxes. E saleu que é posible que as filtracións, non sabemos se é dunha conexión dunha casa que hai ali, que pode estar a conexión mal, ou é de que está roto suficientemente a tubaxe. En todo caso, o que vamos facer é, con cargo as melloras que nos propuxo no seu momento a Coadeza, vamos levantar o trozo onde hai o problema, é dicir, desde onde se aparta para o parking, pola parte oeste, por a parte sur, a entrada do parking hasta a Rúa Z, que é a que hai do lado de riba do edificio onde está embutido o Linense. Entón, ese trozo que é onde hai o problema, vamos a levantar e vamos a meter nova a tubería de saneamento e máis a tubería de auga, que se opuñemos que será de fibrocemento a que hai de vello, e ao mellor está instalada. Entón, metemos esas dúas tuberías novas e con eso arreglamos o problema das filtracións. E logo a calle ten un investimento superior e obviamente non vamos a decir que facemos antes das eleccións porque sería engañar a xente, non damos. Por tanto, antes das eleccións non podemos facer e despois farémolo. Nós temos un plan para preparar ao mesmo nivel o que é a almenda central de Lalín. Vamos definir que é o que é a almendra central de Lalín e preparar un plan neso. Obviamente, esa calle é unha das calles, polo menos hasta a Rúa B, non sei se hasta cima de todo, o ambulatorio ahora vai cambiar dali, obviamente, pero se non, como mínimo, hasta a Rúa B. Así que eu creo que vámoslo facer sin dúbida. E agora vamos a arreglar o problema que hai ahora mesmo, que as filtracións, e que iso vai non facer, non fai falta que vaya nos presupostos nada, Paco Vilariño, porque iso vai non facer a Coadeza, con cargo ás súas melloras. Por lo tanto, facemos eso, é un arranxo provisional, pero suficiente. Obviamente levantarémoslo, poñeremos unhas plaquetas novas onde rompamos as vellas, pero arreglas o problema da auga, e sobre todo van ter a traída de augas nova. Vostede sabe que nós, nese aspecto, non imos dicir unha cousa e fazer o contrario, porque se non o fixéramos quedaríamos retratados, porque eu digo que vamos facer, eu non digo cando, pero está pactado xa ca empresa, eu calculo que se é posible xa o facemos neste mes de decembro, se é posible. Como é un mes de Nadal, ao mellor igual o facemos en xaneiro, antes do cocido, pero desde logo eu que lle podo asegurar é que en 3 meses desde agora quedará feito esa obra, despois a ver se non vai ser deso, porque a ver se as filtracións veñen ao mellor de algunhas baixantes de algún edificio. Claro, nos vamos a arreglar o que é da calle. Se é un problema interno do edificio ou de outros edificios que ao mellor traen as augas, non se dá arreglado, pero o que é a calle, o que é a parte municipal, nós esa parte imos arreglar. Se despois é nunha parte particular, aí teñen que arreglar cada particular o seu, que, como dicimos, hai algunha conexión ali e así un pouco sospeitosa polo que dixo as cámaras, que parece ser que cando conectaron que non está moi ben conectado, tamén se arreglará, porque se realmente o problema é da conexión de algún edificio, quedará rexado. Así que por esa razón é polo que imos votar en contra, non porque non faga falta. Votamos entonces. Estamos todos. 20 votos emitidos, a favor 9 da oposición, en contra 11 do Goberno, abstencións 0, queda rexeitada. César, non temos nada fora do orden do día? Ben, simplemente o que vos dixen antes de que fagades as preguntas e os rogos pertinentes, dicirvos que chegou a carta de resol, que vos vou mandar que me mande unha copia. Chegou a carta de resol a que lle mandamos os portavoces dicindo que non, que analizamos o contido da súa carta e que explican aquí polo que eu vou mandar unha copia, dicindo que basicamente debido ao baixo nivel de actividade que mantén a oficina da nosa Axencia de Distribución da Localidade, esta vez se obriga de prescindir dela e así dar unha viabilidade ao servicio de reparto na vila. Todo isto sin minguar para nada a calidade do servicio dos nosos clientes e veciños. Explica aquí por qué. O teléfono local, como cando hai que facer un contrato vanlle á casa,
despois que hai a maiores app pide a túa bombona, páxina web, bueno, isto mándanos aquí, eu como vou facer é mandarvos unha copia da mesma, dicen que hai 3 sitios de servicio, Almacén de Butano, Galicia en Botos, Estación de Servicio Ferbia e Estación de Servicio Campos. Este é o que nos di, e lóxicamente, o día que teñamos a reunión de portavoces, falaremos do tema da autopista, falaremos desto de Resol e máis de outro tema que vos teño que comentar. Por a miña parte nada máis, rogo se preguntas. Rogo algunha pregunta? Rafa, ten a palabra. Fernando primeiro, me parece, disculpa. Como? Primeiro Fernando, se pode ser. Sí. Fernando, ten a palabra. Por comentarios de usuarios do campo. Cando se lle fixo o último mantemento ao campo de fútbol de Vilatuxe? Porque hai moitísima cantidade de caucho almacenado aos laterales. Vale, miraremoslo a ver. Pero eso como me pregunta Medela. Medela, ti non estás ali todos os días? Sí, pero eu fixo a pregunta. Ostras, que usa máis rara. Iso é como se me pregunta a min de Joiar Maripaz. Ti imagínate que Maripaz me fai unha pregunta de Joias. Tamén estou buscando... No, que non hai problema. Mira, eu non controlo ese tema, vamos a mirar e contestamos, que non hai problema ningún. Bien. Depois, outra pregunta que é unha promesa electoral, é pregunta a xente. Para cando teremos salas de cine en Lalín, porque nos lo prometeron hai 3 anos? Moi ben. Outra pregunta tamén, canto leva gastado o goberno en facturas con reparos suspensivos? E nada máis, 3 preguntas. Moi ben, gracias. Máis preguntas? Sí, Rafa. Unha serie de preguntas. O goberno... Bueno, primeiro que me fixo bastante graza escoitar ao señor Crespo en un medio, digo, rogolle que mida un pouco, decir que lle preguntamos polo seu programa electoral, non somos a oposición, temos que fiscalizar o goberno que sale das urnas, lóxicamente. Nós temos o noso propio programa, como é evidente, pero estamos fiscalizando o que ven o Partido Popular. Dixo que era ridículo que criticásemos o seu programa electoral. Entón non seríamos a oposición, seríamos, pois non sei, outra cousa. Señor Crespo, vostede no seu programa electoral prometeu un campo de tiro. Hai a día de hoxe algunha xestión feita a este respecto, algún expediente iniciado? Señor Crespo, Crespo, podo dicir que sí, pero que é negativa a apreciación. O sea que non, vale. Non, sí, a gestión feita, pero resulta que onde o queramos facer non o podemos facer. O sea que non vai haber a promesa electoral non se vai cumprir. Hai que poñerlo noutro sitio. Hai que poñerlo noutro sitio que cumpla. É que teñamos o terreno. Como diría a concelleira ausente, digo, Raquel que marchou, para o próximo mandato, non? Vale. Vostede no seu programa electoral prometeu un circuito de autocross. Hai algunha xestión feita ao respecto, algún expediente iniciado? Sigo. Sí. Vale, é que se non me di que siga, penso que me vai contestar. Vostede no seu programa electoral prometeron unha nova grada no Cortizo e 2 campos. Un está feito. Saben se os clubes que os utilizan están satisfeitos co novo campo ou teñen habituais queixas con el? Para cando a nova grada? Para o próximo mandato tamén? Digo, porque non sei se nos... Home, por neste non se dá feito. Non, pero preguntos. Digo para saber se os seus programas... Eu estou falando absolutamente en serio. Se os seus programas electorais son para 8 anos ou para 4, porque eu me perdo un pouco con isto. A mellor pola amplitude debían ser para 8, non para 4. Casas Niño, tamén prometeron Casas Niño no rural para conciliación. Cantas casas hai a día de hoxe iniciadas ou se quedan tamén para o próximo mandato? A día de hoxe a Gran Plaza, que foi unha das principais promesas electorais feitas para este mandato, presentada en rolda de prensa como, digamos, o gran proxecto deste mandato. A día de hoxe está iniciada a Gran Plaza. Cal vai ser a súa cuantía e se considera leal con un posible novo goberno afrontar un proxecto desta envergadura nos últimos meses deste mandato? Ben, continuo. En que punto do seu programa electoral está endebedar o Concello de Lalín en 9 millóns de euros para facer proxecto? Anunciaron que iban a endebedarse en estas cuantías para poder facer proxectos ou simplemente anunciaron os proxectos pero as cuantías dan exactamente igual que porque saen do peto dos lalinenses e dos bancos anteriormente?
En que punto do seu programa electoral estaba que iban a mercar a Casa de Álvaro? Preguntamos, e por esa cuantía. No referido á casa esta famosa de Moneixas, hai algunha novidade? Finalmente vaise comprar? Non? En función do que digan a asociación de veciños ou en función do que digan algún amigo persoal? Pregunto. Vostedes prometeron na seu programa electoral a axenda municipal do deporte, cultura e turismo. Como está esta axenda a día de hoxe? Está avanzada ou temos que esperar os últimos meses deste mandato? Ou tamén queda para o próximo mandato no que, según vostedes, dixo aquí a concelleira de Obras Públicas que iban a seguir gobernando? Unha cuestión que eu, en principio, dubido. Pero, bueno, os taxistas prometeronlle vostedes tamén cambiar a ubicación das plazas que hai na baixada ao antigo concello. Siguen aí a día de hoxe despois de que vostedes e algún actual asesor montaran escándalo por esta circunstancia. Teñen pensado cumprir a súa promesa electoral de enviálos á rúa principal, sí ou non? Ou ímolo facer nos últimos días de mandato? Mentiuselles, utilizouselles políticamente ou simplemente era unha pretensión que había en aquel momento pero que agora ao mellor queda para o seguinte mandato? Anunciaron a construción de parques infantís e biosaudables. A cantos fixeron a día de hoxe? Se son biosaludables ou non e cales son as súas ubicacións, porque este grupo ten absoluto descoñecemento de onde se fixeron este punto do seu programa electoral. No seu programa electoral, xa vou rematando, prometeron a renovación das depuradoras de Vilatuxe e Prado, que están hai anos en unhas condicións deplorables, en moi malas condicións, e que, lóxicamente, afectan ao saneamento desas parroquias. A día de hoxe hai algunha xestión iniciada con respecto a estas dúas depuradoras ou non? Eu non o dubido, simplemente non o sei, sei que o prometeron para este mandato e estamos no albor de entrar no ano 2023. Digo por se lles esquece. Nada máis, moitas gracias. É unha pregunta máis? Sí, Paco. Non fixexe xa... A ver, a que lle toca? É que aquí empezastes ao revés. Eu preguntei as medidas e todos vamos compromiso. Pero que faga, a mí dame exactamente igual. A mí dame igual. Quen queredes primeiro? Moi ben, Mariluz. Dá a palabra. Primeiro un rogo. Rogo ao Goberno do Concello de Lalín e, en particular, a Concelleira de Igualdade, que solicite á Xunta de Galicia a retirada da campaña contra a violencia de xénero. Non debería pasar, pero pasa. Publicada con motivo do 15N, xa que entendemos, ao igual que todos os colectivos, e meirán de parte da sociedade que culpabiliza a víctima, xera medo na mocidade, non se mencionan aos violadores nin agresores e exponse o foco na roupa que leva a víctima, na hora, no momento e no lugar onde ocorre ou poden ocorrer os feitos. Despois, preguntas. Minteu o alcalde e o Partido Popular cando dixeron e garantizaron a uns días das eleccións que iba a volver a haber cines? Sabía o alcalde as dificultades e das xestións realizadas polo anterior goberno para volver a abrir os cines? Considera que poñer un proxector no Salón Teatro cumple a promesa electoral do regreso dos cines a Lalín? Cal vai ser a programación e quen vai poder ir a esas sesións de cine? Que pasou? No, continúa. Preguntas. Estas son para o alcalde. Considérase ético que a persoa que leva as redes sociais no Concello estivera sacando fotos na sede do Partido Popular co uso de medios públicos para fins electoralistas? Para o concelleiro de Medio Ambiente. En relación ao programa de compostaxe, vemos nas súas redes sociais que considera moi importante compostar. Cuestión coa que estamos totalmente de acordo e por iso se iniciou este modelo no anterior goberno. Cales foron as actuacións da Concellería de Medio Ambiente para aumentar os composteiros ou mellorar o sistema de compostaxe no Concello de Lalín este mandato? Sabe vostede que o PP, estando na oposición, unido ao Tránsfuga, atrasou anos a posta en marcha do compostaxe no noso pobo, votando en contra da modificación de crédito que tiña o orzamento necesario para construir o soporte dos composteiros? Que opina desta cuestión?
Do mesmo xeito, vemos que está de acordo co parque que está na Corredoira. Cuestión coa que tamén estamos de acordo nós. Sabe vostede que no 2016 o PP votou en contra da construción deste parque? Sabe que isto atrasou a súa construción a pesar do que solicitaban as familias? A Avelino. Rogámoslle o arranxo dunha vez do muro do Cortizo. Pois a min puxerme aquí. Sí, entre nós. Parecelle adecuado ao concelleiro de Xuventude o modelo de facer cola durante horas para a viaxe a Escaldes da nosa xuventude? Que considera máis adecuado facer cola durante horas deixando fora familias que por motivos personais ou laborais non podan acudir? Ou ben o modelo do anterior goberno que era un sorteo xusto e limpo ante o secretario para todas as familias que se anotaran? Pero ti tens que, por favor... Considera que isto é unha boa boa xestión? A ver, Mario, chile o que fixestes vos con os Queresme Escaldes. contestar solo a esta pregunta ou a todas as anteriores tamén? No, a mí non, pero, a ver... Pregunto, se empezamos a contestar, Se te faz unha... Non che contesto nada, digo eu, se a pregunta, eu creo que ilóxica que acabas de facer, se considera ben... Ti sabes como fixestes vos? Pregunto. E como mellor non sabes como fixestes vos. Non había rapaces, pero estaba plantexado un sorteo. Estaba plantexado un sorteo. Eu pregunto-che se sabes como fixestes vos. Vos, cando decidistes apuntar aos rapaces, sabíades que iba a desfacerse se apuntaban máis rapaces? Bueno, porque nós sí. Veña, remate, eu creo que se contestaras como a César erache moito mellor. Non estaba. Van organizar outra viaxe para as familias que injustamente se quedaron fora por un modelo injusto de selección? Vai ser o mismo lugar? Respecto ao parque canino, habendo un parque, é ético gastar os cartos noutro? Vanse manter os dous ou anúlase o anterior? Que molestias e se hai rexistro de queixas destes anos? Se o que hai falastes del como insuficiente, como é que o novo é aínda máis pequeno? O meu compañeiro ten máis preguntas. Gracias. Máis preguntas? Sí. A ver, Mario, tócache a ti. Gracias. Estes días reunímonos con algúns clubes veciños, con directivos dos clubes, con algún solo. E pregúntanos cando se van rematar as obras no Anxo Cortizo, comprometidas e incluídas no presuposto da recente reforma do campo. A instalación do marcador... En que presuposto? Tamén o que se fixo do campo novo, do campo novo. Estás equivocado, Seguro. Pois se estou equivocado, retiro. Pero a min constame, ou dixéronme, que estaba esas reformas, que digo cales son, que son o asfaltado e as vallas do alrededor do campo, o muro que comentábamos, se non é certo, eu retiro, de que iban presupuestadas na reforma. Pois entonces retiro. Eso íbamoslo facer co remanentes, o sea... Retiro, se teño malo dato, eu non teño inconveniente ningún en retirala. Eso non quer decir que non faga falta. Vale, pero... Eso que estaba, o que pasa é que nós queríamos facer, o sea, o proxecto era un proxecto global. Entendino perfectamente, pero era un proxecto parcial. Retiro o que dixen de incluídas no presupuesto, pero as preguntas fagoas igual, porque a instalación do marcador, tamén demandada polo clube de rugby, agora xa me fun, non, xa está, era eso, correcto. A outra deportiva é referente ao Lalín Arena e o marcador da pista 2, que xa temos falado ti e eu, Avelino. Seguimos sin noticias de para cando o seu arranxo. Isto non o pido eu, non o pedimos nós. Isto pide o equipo Club Balonmán Lalín. Pregunta. E despois a última é dos veciños de Lagazós, en Lalín de Arriba. Demandan a limpieza e desbrozado da pista ao camiño que vai dende a fonte ata a pista que ven de Don Fran e suba hasta Outeiro. Hai ali un roteiro señalizado. Penso que te das perfectamente conta de que che falo, verdad, cuñado? Pois demandan eso, a limpieza e o desbrozado para poder ir ás súas fincas. Eso comentan os veciños. Vale, e nada máis, simplemente eso. Gracias, Mario. Paco, ten a palabra. Sí, nada, algunha... Vamos a ver, primeiro unha cuestión de decencia. Quen nos contesta as preguntas do anterior pleno? Porque isto, a mí, de verdade, me parece a falta de respeto máis grande do mundo.
Que temos nós que contratar alguén para que deduzca de quen é esta asignatura. Me gustaríame saber quen as contesta. O que as fixo. Pero de... E de quen é esta asignatura? Non, me refiero o que as contestou, non o que as fixo. O que as fixo fixastelas vos. O que escribeu. Pero de quen é esta asignatura? De alguén de gabinete, supoño. Como? Non sei, alguén dali de nós, non sei. De quen? Miro, xe digocho, non sei. Mira, digocho. Home, pero será dun concelleiro, digo eu, polo menos, non? Non sabedes nin quen asina. Ou un técnico da casa. Un técnico contesta as preguntas do... Non sei, Paco, non sei, vou xa mirar, pero bueno, teñen o noso visto bueno, se é a resposta nosa. Madre de Dios. Home, é unha cuestión... Non se preocupe. A ver, contestamos o goberno, ese é o goberno, a asignatura é igual de quen sea, contestamos o goberno, o goberno é o contestei. Ainda estou peor que cando preguntei, porque non sabedes nin quen asina, nin quen contesta. Estou dicindo que contesta o goberno, mira, contestamos. Sí. Abelino, Karen, Carmen, eu. O sea, esta é unha asignatura que tedes mancomunada, entón. Podemos firmar todos se queres, puxamos o autógrafo e todos. Nivelazo. Señor secretario, vostede coñece esta asignatura? Tiña que ver a Ainda había firmar o secretario. Firmámosxe todos, ao acabar firmámosxe todos. Firmamos todos porque damos... Nós somos responsables. Que o señor secretario... O goberno... Que o señor secretario diga que non coñece esta asignatura xa me preocupa bastante máis do que preguntaba. Nos pasabadernos as respostas cunha ginefoliación parecida á nosa. Como? Non o escoitei. Bueno, eu de verdad que pareceme serio que estou falando, se lles fai moita gracia, pois... Perdón, continúe, Paco. Pois vayan a unha clase... En fin, prefiro non decir o que estou pensando. Mire, respecto ao tema este do viaxe de Escaldes, bueno, nós obviamente denunciamos o tema de como se produciu, do despropósito que ali foi, e xa o dixemos públicamente que a solución, obviamente, que quen é o responsable do problema é o responsable de solucionalo e que, desde logo, non as familias, os nenos e nenas non paguen o despropósito que ali se produciu. Pero teño unha pregunta que son este goberno coñecedor que algún fillo de algún alcalde desta comarca vaya a esta viaxe? Non sei, eu non o coñezo, pero pode ser. Non. Teñen que estar empadronados aquí, está empadronado aquí, sí. Fago a pregunta, eu non sei se algún fillo de algún alcalde desta comarca... Tío, que preguntas é se a filla de alguén está empadronada aquí, digo que sí. Non, eu pregunto se o fillo de algún alcalde desta comarca vai a esta viaxe. Se vai a esta viaxe porque está empadronado na LIN. Vale. E sabes unha cousa, Paco, que está? Non, eu fago a pregunta. Entón... Sí, Paco, está empadronado aquí por razones escolares. Por razones escolares. Ai, Dios mío, en fin. Que ten razón, ten todo o dereito do mundo, faltaría máis, é un lalinense. Ten todo o dereito do mundo, sí. É un lalinense. Espera, a ver que termine. Paco, terminaches? A ver, Mario, para rematar o pleno. Para rematar o pleno, a ver. É dicir, eu gustaríame respondervos a todos aquí en vivo e en directo, pero non dou. É imposible, porque cando me pedides datos non dou. Eu só digolle a Rafa que, obviamente, vexo a estrategia, respecto a, e ao mellor tamén faría o mismo, non sei, de bombardearnos con o noso programa electoral. Mira, preguntábame para cantos anos é o programa electoral. Mira, o programa electoral que eu fixen ao largo da miña vida pode ser para 4, para 8, para 12, para 16 ou, nalgún caso hipotético, para 20, porque hai certas cousas que se empezan, pero para acabalas van levar moitas legislaturas. Eu podo asegurar que o que queremos facer debaixo da Lín Arena, iso é unha década prodigiosa, polo menos, para facer o que nos queremos facer aí. Por que? Porque irase facendo en fases, pero non se dá feito nunha legislatura. A ver, eu cando prometín a Gran Plaza, eu sabía que nesta legislatura non se daba feito, pero se lle poñemos comezado, vaise facer porque queda comezado. Entón, a ver, é normal, é dicir, ti crees que unha infraestructura onde hai que tirar casas, chegar a un acordo cos propietarios, eso non se dá feito un catrano nin borracho. Pero é que os poucos meses é o que contas.
pero despois hai cousas que se atravesan. E mira unha cousa, había unha persoa, digo eu, a máis concreto, da Estrada, había unha persoa da Estrada que viña, non sei, pero igual, imagínome que sí, que quería poñer 2 salas, pero ali dicíanlle que tiña que poñer as 6. Entón, que ocurre? Que non a fixo. Entón, negociamos cos de aí, falamos que hai unha parte, eso está en maus dos bancos, hai unha sección que creo que era a filial, é unha empresa que depende do Banco Santander, e que esa non só quere vender, non quere alquilar, ou da banca, e non quere alquilar, entón, hai ese problema, entón, ese é o problema que houve, ni máis ni menos. E logo mira unha cousa, isto, eu podo vos asegurar unha cousa a todos vos, a oposición, en xeral. Cando chegue maio, nós, ou se a mí non me falla a idea, e se vou de candidato, Hostia, Carmen estás escarallando, de verdade. No, Carmen que non se escaralle, que sabe tanto desto como o meu gato. Estás escarallando, mira. Carmen de eso non sabe nada. Mira, nós vamos poñer blanco sobre negro. Rafa, vamos poñer blanco sobre negro. As cousas que fixemos van estar aí. As que non fixemos, é o porqué. As que estánse facendo nese momento, que haberá moitas porque estará ali medio levantado, e as que sin estar no programa fixemos, que tamén hai unhas cuantas, que nós non levábamos o parque de o tema dos helicópteros, o parque central de helicópteros de Galicia non o levábamos, que non contábamos con el, nin os 30 e pico obreros que vai haber no polígono de 2000. Por lo tanto, cando cheguemos maio, o que non este feito, dádenos caña. Non, por suposto. Eu só digo que nós que temos plaza hasta o 28 pola mañá. Hasta o 28 pola mañá podemos estar facendo cousas e cumplimos. Oye, non é un cumplimento menor, pero tamén cumplimos co CIS, que dou máis traballo que a cancela. Moitas gracias. Levantamos a sesión. Moitas gracias. Perdonade, só comentarvos que me dice Paz a comisión informativa de